Moi bo día a todas e a todos. Vamos a dar comenzo a esta sesión ordinaria prevista para as 12 da mañán. O primeiro punto da orde do día, que é a aprobación do borrador da acta da anterior sesión ordinaria de 29 de novembro. Non sei se hai algunha cuestión que comentar, se non procedemos á votación. Votos a favor. Queda aprobada por unanimidade. Segundo punto da orde do día, resolución de reclamacións e aprobación definitiva do Orzamento Xeral da Deputación para o exercicio 2025. Ten a palabra o voceiro do Grupo Provincial do Partido Popular, Jorge Cubela. Moi ben, moi bons días, presidente, compañeros e compañeras. Felices festas a todos e a todas antes de nada. Dou comezo neste punto ao debate da aprobación definitiva do Orzamento da Diputación de Pontevedra para o ano 2025. O segundo elaborado íntegramente por este Goberno e que novamente volverá a entrar en vigor o 1 de xaneiro, nunha nova demostración de estabilidade nesta casa. Antes de presentar novamente o contido deste orzamento, queremos informar que, resultando que unha vez analizadas as alegacións formuladas en tempo e forma, así como as súas rectificacións, o Pleno da Corporación Provincial hoxe vai acordar desestimar as alegacións presentadas pola sección sindical de UGT, xa que ningunha das propostas formuladas se fundamenta nos motivos de reclamación previstos no artigo 170.2 do texto refundido da Lei Reguladora das Facendas Locais e desestimar a alegación presentada por unha funcionaria ao producirse un erro na valoración do complemento extra adicional do seu posto de traballo que compría resolver. Asemade, rectificamos o cadro de persoal e RPT, efectuamos as correccións dos citados erros mencionados no documento 1 das bases do orzamento e traemos a aprobación definitiva do Orzamento Xeral da Diputación Provincial de Pontevedra por exercicio 2025, que está integrado por o Orzamento da Diputación, 209 millóns de euros. O Orzamento da Fundación da Escola Universitaria de Enfermería por un importe de 658.000 euros. O Orzamento do Consorcio Provincial de Pontevedra para a prestación do servicio contra incendios e salvamento por un importe de 5.374.000 euros e o orzamento do Consorcio para o servicio contra incendios e salvamento das comarcas de Deza e Tabeirós Terra de Montes por un importe de 1.257.000 euros. O orzamento xeral consolidado que ascende a 214.569.000 euros, así como as bases de execución do Orzamento Xeral da Diputación e as específicas dos consorcios e a Escola de Enfermería, o organigrama, os cadros de persoal e o anexo de investimentos para o ano 2025. No resumo do orzamento de 2025, a Diputación contará, como dicía antes, no vindeiro exercicio con 209 millóns de euros, 20 millóns e un 10% máis que o ano pasado. A principal e máis importante partida e especificación para o Goberno da Diputación e para a Corporación Provincial son e serán sempre os concellos. A número 1 é, neste caso, cooperación. A eles, aos concellos, destinamos un terzo dos recursos desta casa, ascendendo a partida de cooperación a 71,4 millóns de euros neste orzamento, unha subida de 5,2 millóns de euros con respecto ao exercicio 24. O Plan Máis Provincia volverá a tocar teito de novo con 48,2 millóns de euros e cunha sensibilidade renovada pola transformación e o reto demográfico. E todos en mencionar os plans extraordinarios que vimos de aprobar fora deste orzamento. O Plan Extra con 35 millóns de euros e o Plan de Infraestructuras Deportivos con 8 millóns. O orzamento recolle tamén preto de 8 millóns de euros para financiar investimentos nas cidades de Vigo e Pontevedra e iniciativas canalizadas a través dos seus respectivos gobernos municipais. E inclúe tamén o reforzo a grandes proxectos como os 5,2 para a Grada de Gol de Balaídos ou o Cine Fraga, así como a 1,1 millóns de euros para a Vinal de Pontevedra ou para a reforma de Santa Clara. En deporte incrementaremos case un 15% os recursos ata alcanzar os 6,4 millóns de euros, con novidades importantísimas. En turismo, o orzamento medrará máis dun 8%, ata os 6 millóns de euros, para que o destino Rías Baixas siga sendo líder en Galicia, referencia en España e un exemplo de desestacionalización e sustentabilidade. En cultura, haberá un 14% máis de financiamento, superando por primeira vez a barreira dos 5 millóns de euros, ascendendo a 5,4 millóns de euros para ser exactos. Seguimos apostando pola acción comunitaria, polo apoio ao tecido asociativo e ás comunidades de usuarios de augas, que disporá de 2,4 millóns de euros, un 20% máis que o consignado inicialmente o pasado ano. Mención especial merece o Servicio de Infraestructuras e Vías Provinciais, que disporá de máis de 24 millóns de euros en 2025, 8 millóns
de euros máis para poder manter en bo estado a rede viaria provincial. Ou noutras áreas, como a promoción do emprego, benestar social, en igualdade, en xuventude e reto demográfico, en asistencia intermunicipal, entre medio ambiente e estación de Areeiro, incrementamos máis de 12 millóns de euros as cuantías necesarias. O apoio ao tecido productivo da provincia incrementarase con axudas ás cooperativas agrogandeiras e de confrarías de pescadores con máis de 200.000 euros, ata situalas en 700.000 euros. Unha vez máis, a Diputación de Pontevedra e o Goberno que preside Luís López aumenta as partidas que creemos estratégicas para mellorar a provincia de Pontevedra, para apoiar os concellos e para seguir tendendo a man ao tecido productivo asociativo da nosa rede provincial e dos nosos concellos. Máis nada, presidente. Moi ben, moitas grazas, señor Cubela. Ten a palabra o voceiro do Bloque Nacionalista Galego, o deputado don César Mosquera. Grazas, señor presidente. Bo día a todos e todas. Bueno, hoxe ven a resolución de alegacións e a aprobación definitiva do orzamento. Permítame que faga unha reflexión reiterada que teño feito en outros casos, que este trámite significa exactamente, unha vez máis, como a legislación estatal trata a administración local. Este trámite non existe para a Xunta, nin existe para o Estado. Se aquí votamos un orzamento, pois o normal é que estuvera xa en vigor e non ter que someterse a unha exposición pública, que se pode resolver con alegacións previas ou que sexa, e telo que traer aquí outra vez, porque parece que igual votamos mal esta corporación a vez pasada, entón a ver se agora votamos ben. E con eso perdemos un mes e medio ou 2 meses que boa falta fan para outras cousas. Repito, este trámite non existe máis que para a administración local. Os demais, cando votan os diputados, os senadores, ou diputadas, os senadores, votan, pois enténdese que votaron ben, polo tanto, entra en vigor. Sea a Lei do Orzamento do Estado, da Xunta ou de calquer outro organismo dese tipo. Unha demostración de como se enfoca ou como nos tratan. Por eso digo sempre mandatos, e me poño malo cando se di legislatura, porque non podemos legislar. Lexislan sobre nós e lexislan dunha maneira a veces peregrina, como este caso. Entón, sempre pasa o mismo. Que facemos? Volvemos outra vez a relatar todo o orzamento, que subimos para arriba, ou subimos para baixo, ou criticámoslo porque non sube aquí ou baixa alá. Xa o fixemos a vez pasada. Por lo tanto, non ten moito sentido este pleno. De feito, se non houbera ningún escrito, pois resulta que nin viría aquí. O sea, xa se daría por aprobado definitivamente. Ben, que dicir do orzamento? Xa dixemos no pasado, cando se debateu a aprobación inicial, non? Temos, pois, grazas ás transferencias do Estado, e afortunadamente, pois, sobe bastante, co cual, pois, esta Diputación, o seu goberno, pois, ten marxen de maniobra non para gastar bastante elevado, cousa da que nos congratulamos, porque así se poderán prestar máis servizos, aínda que algúns sempre podemos ter certas discrepancias con que se fai, ou igual preferíamos outro, pero, bueno, o goberno decidiu eso, polo tanto, está no seu dereito a facelo. Dixemos na aprobación inicial que creo que era hora de que esa teoría que existe, circulou durante anos, de que, en principio, todos os orzamentos, cando veñen do goberno, pois, se está na oposición, pois, decides votar que non, e despois buscas por qué, que é a teoría que circulou, que creo que se debería superar. Pola vía dos feitos, por qué? Porque na Diputación non é exactamente o caso, pero tamén lle afecta, porque hai
tal cantidad de ataduras legais de tramitación, de encaixes, de que si os remanentes se incorporas, non incorporas, que se cumpre estabilidade ou que sexa que ao final quen fai os orzamentos pois fai o que pode. Na maioría dos casos fai o que pode, non o que quere. E se dá feito pois é bastante, cousa que non sucede probablemente no Estado, pero no que é nas administración local si e sucede cada vez máis, o cual a capacidade discrecional do goberno, pois, que xe digo, non é exactamente, que tamén, este caso, pois, queda absolutamente condicionada e, polo tanto, pois, igual era ben revisar esa teoría. Ben, votamos en contra da aprobación inicial e dixemos por qué, simplemente porque nin tan siquiera se nos dixo que se estaba elaborando os orzamentos, nin se dixo, oye, que aportacións pode haber ou que se pode facer. Outra cousa despois telo en conta ou non telo. Iso non sucedeu, co cual somos alleos totalmente ás decisións que se tomaron, as que puderon ou as que quixeron, e por iso votamos en contra. Agora ven a aprobación definitiva, a resolución de alegacións, non vemos... por favor. Perdón, non vemos... Paseime, bueno, vámonos a estar. Moitas grazas. Ten agora a palabra a voceira do Grupo Socialista, deputada Ana Laura Iglesias. Moi bo día, presidente, a todas e a todos. Certamente xa temos debatido o orzamento para o exercicio 2025 da Deputación fai escasamente un mes. E, o que traen vostedes hoxe aquí é prácticamente máis do mesmo. Nos a explicamos tamén no seu momento para non ser reiterativos, porque ao final creo que xa quedou clara a nosa postura. Xa debatimos no seu momento cales eran as eivas que nos detectábamos neste orzamento e os motivos polos cales votamos en contra da aprobación inicial e, sobre todo, porque fai un mes, no pleno pasado, no pleno de novembro, trouxemos unha moción aquí, o Partido Socialista, que saliu adiante, foi aprobada, na que instábamos o Goberno da Deputación de Pontevedra a aumentar o orzamento para a área de igualdade, unha área que nos entendemos que é totalmente imprescindible na Deputación de Pontevedra, que vostedes no primeiro orzamento que aprobaron rebaixaron €500.000 o orzamento desa área, trascendental para as mulleres da nosa provincia, e que lle exixíamos nesa moción, que vostedes tamén apoiaron, por iso saliu aprobada, aumentar o orzamento da área de igualdade, canto menos na cantidade que estaba aprobada e estipulada no último orzamento do anterior goberno provincial. Vemos, por desgracia, que os seus compromisos caen sempre en saco roto, que non hai ningún tipo de interés por parte do goberno provincial de aumentar o orzamento desa área, e, polo tanto, unha cousa que se suma a máis nas nosas reivindicacións de cando foi a aprobación inicial, e tuveron vostedes aquí a primeira oportunidade de resarcir esa lamentable decisión que adoptaron vostedes de retraer financiamento da área de igualdade. Aprobamos esta moción no pleno pasado e, por desgraza, como digo, pois non se plasma nesta aprobación definitiva dos orzamentos. Así que, por iso e por os outros motivos que xa expusemos na aprobación inicial, o Grupo Socialista votará en contra da aprobación final do orzamento da Deputación de Pontevedra. Moitas grazas. Moi ben, moitas grazas. Vamos a proceder a votación deste segundo punto da orde do día, que é a resolución de reclamacións e a aprobación definitiva do orzamento xeral da Deputación para o exercicio de 2025. Votos a favor? Abstencións? Votos en contra? Queda aprobado por unanimidade de 14 votos. Pasamos ao terceiro punto da orde do día,
que é as bases reguladoras do Plan de Obras e Servizos de Competencia Municipal Plan máis Provincia 2025. Ten a palabra o deputado don Jorge Cubela. Moi ben, hoxe tamén é un bo día para os municipios e para as corporacións municipais da nosa provincia. O Plan de Obras e Servicios de Competencia Municipal, o Plan máis Provincia de 2025, é un plan propio da Diputación de Pontevedra, destinado aos 59 concellos da provincia con menos de 50.000 habitantes. No último ano, a Diputación desenvolveu unha importante actividade investidora coa posta en marcha de diferentes programas de subvencións nos diferentes eidos da acción pública. Neste ámbito, o Plan máis Provincia constituíu un instrumento fundamental para fortalecer as competencias da Diputación e avanzar nas súas estrategias de cooperación municipal e equilibrio provincial. O Plan máis Provincia 2025, de carácter anual e financiado na súa integridade con fondos propios, supón unha continuidade que por segunda vez se introduce como parámetro para a repartición o criterio do retro demográfico, co obxectivo de minorar a fenda de poboación que lles afecta principalmente aos pequenos municipios rurais da provincia. Mantén un sistema no que os concellos coñecen, dende a aprobación do plan, as asignacións para os seus futuros proxectos, o que contribúe a diferencialo de outros plans e concorrencia competitiva. Facilita a planificación da actividade municipal, flexibiliza de forma moi ampla o uso dos créditos por parte dos concellos e contribúe ao avance das políticas de equidade e transparencia na cooperación cos municipios, sen prexuízo de que para atender necesidades específicas ou extraordinarias que afecten a intereses comuns cos concellos se poidan poñer en marcha outros programas de cooperación como vimos de facer. Como novidade, ademais, debemos salientar que o Plan máis Provincia 2025 admite a posibilidade de financiar investimentos de carácter plurianual. Con isto, dáse resposta a varias peticións dos alcaldes que lle transmitiron ao presidente da Diputación e que el mesmo, co seu equipo, deu forma a través deste mecanismo gracias á colaboración dos técnicos e dos servicios de intervención. Trátase de tender unha nova ponte de colaboración cos concellos para sustentar o labor municipal e facilitar a execución de investimentos estratégicos que lle brindan un servicio esencial á veciñanza. Esta medida innovadora, que se implanta por primeira vez no exercicio 2025, manterase en futuros plans a fin de facilitar a planificación municipal, a consolidación de liñas de traballo xa iniciadas e o asentamento das prioridades futuras. Mención especial tamén na redacción desta liña o Servicio de Cooperación, que tamén felicitamos. O Plan máis Provincia 2025 estrutúrase en 4 liñas. A liña 1, dotada con 33,74 millóns de euros para investimentos, incluídos os de carácter plurianual. A liña 2, con 4 millóns de euros para actividades, gastos correntes e obras puntuais non cualificables como investimentos. E a liña 3, dotada con 9,25 millóns de euros para activación do emprego en 2025. E volvemos a financiar cunha liña, a número 4, 1,2 millóns de euros para a redacción de proxectos para a transformación da mobilidade en zonas rurais e urbanas. A liña 1 está destinada a financiar investimentos de competencia municipal, obras, suministracións, adquisicións de bens inmobles e propiedades inmateriais para actividades e servicios, nos que se deberá cumprir a premisa de que o Concello deberá ser titular, concesionario ou cesionario dos terreos, bens ou instalacións obxecto de subvención e contar con todas as autorizacións e licencias preceptivas ou acreditar que foron solicitadas coa achega da documentación correspondente. A liña 2, pola súa banda, está destinada a financiar o gasto corrente derivado da programación de actividades culturais, deportivas ou sociais, entre outras, da prestación dos servicios recollidos no capítulo 2 do orzamento de gastos, incluídos os contratos de servizos que se estimen necesarios para desenvolver as devanditas prestacións e máis as obras puntuais que non teñan a consideración de investimentos, así como a amortización das débedas contraídas con entidades financeiras, acredores de investimentos e acredores de gasto corrente. A liña 3 vai destinada á contratación de persoas desempregadas para executar obras e servicios mínimos de competencia municipal, de interese xeral e social ou para implantar novos servicios ou actividades de conformidade coa normativa aplicable sempre que se cumpran os requisitos establecidos nestas bases. E, por último, a liña 4 está destinada a financiar a redacción de proxectos para a transformación da mobilidade en zonas rurais e urbanas, na que se contemplan 3 casuísticas:
a recuperación para as persoas de espazos públicos que actualmente están ocupados por tráfico a motor, a creación ou mellora de espazos segregados para a circulación peonil ou ciclable anexos a vías existentes e que na actualidade non contan con espazos adecuados para este tipo de usuarios, e a combinación das anteriores. Os concellos poderán destinar, no momento de presentar a solicitude de subvención, ata o 30% do crédito da liña 1 para financiar gastos da liña 2. Os criterios de reparto dos 48,2 millóns de euros que supoñen os fondos do Plan máis provincia son, no grupo 1, os 37 concellos de ata 10.000 habitantes que reciben 21,8 millóns de euros, o 53,3% do total. Grupo 2, os 14 concellos de 10.000 a 20.000 habitantes que reciben 15,4 millóns de euros, o 32% do total. E o grupo 3, 8 concellos de máis de 20.000 habitantes que reciben 1,95 millóns de euros, o 22,7% do total. Para este reparto, 12, en conta a poboación, a superficie, os núcleos de poboación, o reto demográfico e o envellecemento da poboación. O prazo de presentación de solicitudes para as 4 liñas é de 3 meses, a contar dende a aprobación das bases, e os concellos coñecerán os recursos que lle corresponden nos 10 primeiros días hábiles dende a aprobación das bases, dende xa. A principal novidade da segunda edición do Plan máis provincia, que volve ser un plan de investimentos nos concellos de récord, 48,2 millóns de euros, e a posibilidade de realizar investimentos plurianuais. Se os fondos do Plan máis provincia se pregan no financiamento de investimentos en obras de carácter plurianual, haberá que diferenciar dous supostos. Primeiro, que os fondos do Plan máis provincia sexan a principal fonte de financiación da obra. Neste caso, os investimentos de carácter plurianual deberán cumprir os seguintes requisitos. Deben tratarse de investimentos en obras estratégicas, cuyo importe supere os 250.000 euros de anualidade media, é dicir, o orzamento de execución deberá ser superior aos 500.000 euros para executar en 2 anualidades, superior a 750.000 euros para executar en 3 anualidades e superior a 1 millón de euros para actuar en 4 anualidades. Un salto cualitativo importantísimo. O importe da subvención solicitada deberá ser superior ao 50% do importe do orzamento. Así mesmo, a previsión das solicitudes de subvención para as anualidades futuras deberá respetar esta porcentaxe. O proxecto de obra deberá incorporar un calendario de traballo no que se identifiquen as unidades e o orzamento que se executará en cada anualidade. A proposta de cada concello para financiar obras de carácter plurianual, xunto co calendario de execución e o plan de financiamento, deberá ser supervisada e informada favorablemente polos servicios técnicos de cooperación e por intervención provincial. Tamén se poderán financiar deste xeito as adquisicións de bens inmobles con pagamento aprazado, sempre que cumpran as seguintes condicións. O aprazamento non poderá superar os 4 anos. Deberánse cumprir os requisitos cuantitativos que para as obras plurianuais se definiron anteriormente no relativo ao importe da obra plurianual e da subvención solicitada. O importe e o prazo de pagamento das anualidades deben figurar na escritura pública de compraventa. As anualidades sucesivas dun investimento de carácter plurianual financiado con cargo ao Plan máis provincia 2025 poderán incluírse en plans posteriores de conformidade coa distribución do orzamento por anualidades incorporado ao proxecto ou a escritura pública de compraventa. Estas son as principais novidades que introducimos para o Plan máis provincia de 2025, que volven a reflectir os compromisos do presidente da Diputación cos rexedores e correxedoras municipais, cos concellos e coa veciñanza en xeral. Aumentamos unha vez máis os investimentos, fomentamos a colaboración cos concellos e, ademais, concedemos autonomía e flexibilidade a hora de executar os seus proxectos. Unha vez máis, damos cumprimento á palabra dada. Mais nada, gracias, presidente. Moitas grazas, señor Cubela. Ten a palabra o voceiro e deputado don César Mosquera. Grazas, señor presidente. Ben, estamos ante a aprobación do POS, que, como coletilla, pois ten, antes tiña un nome, agora ten outro. Pero é este plan que ten unhas condicións, verdad, que se definiron no 2015 e que creo que supuxo un antes e un despois no comportamento
da Diputación. Non é que antes a Diputación non mandara carta aos concellos, pero mandábos, digamos, sin previsión, a veces había dous ou tres plans no ano, os concellos non sabían o que iban a recibir, etc. E agora, pois, hai, como dixo o portavoz do PP, pois poden facer previsións, poden, programar as súas actuacións sabendo que, máis ou menos, xa saben o que vai tocar o ano seguinte, etc. Eu dixe no debate do ano pasado, e repito, quer dicir que creo que o que fixo o actual goberno de manter, con algunhas modificacións, este tipo de planificación, creo que é un acerto, creo que agradecendo todos os concellos da provincia. Ben, hai unha novedade este ano que creo que vai nesta liña e que creo que ten bastantes consecuencias. Ou seja, con esta decisión de aceptar gastos plurianuais, o que está facendo o goberno é anunciando que vai haber este plan, ou vai a seguir este plan, máis ou menos con a mesma estrutura, nos seguintes anos. Porque senón non podría comprometer gasto a anos futuros. Xa se fixo no pasado, a veces bianual, agora faise pois de unha maneira con máis anos, que poden chegar a 4. Parecenos ben a medida. Parecenos ben porque igual un concello quere meterse en un gran investimento que para un ano ou incluso para 2 non lle dá, pois xa ten esa previsión, polo tanto pode ir actuando. Vamos a votar a favor do plan, como xa fixemos o ano pasado. Digamos, lanzamos unha proposta que é a seguinte. Creemos que estaría ben que este plan, visto que todas as forzas políticas, tanto o anterior goberno como o actual, pois estamos de acordo en que foi unha boa solución aplicada polo anterior goberno e agora continuada, cos axustes, tamén tuvo axustes nos 8 anos anteriores, pois non estaría mal, digamos, fixar en algún acordo, sexa no regulamento orgánico ou sexa en algún outro tipo de instrumento, pois deixar sentado como unha cuestión estrutural da Diputación que este plan se manteña e incluso unhas condicións xenéricas, non sei, non hai por catalas, pero deixar unhas condicións xenéricas, por dicir, bueno, pois a superficie dos concellos pode pesar entre o 40 o 60 ou 30 ou 50, non? Deixar unhas condicións xenéricas e deixalo, digamos, como algo estrutural da Diputación para que teña permanencia no tempo e xa, digamos, quede claro e definido, non? Sempre, sexa mediante unha ordenanza, o instrumento sería o que se queira, non? Tampouco se pretende con esta proposta que quede residecido e non poida haber algún axuste, non? Según as circunstancias que haxa cada ano ou que sexa, non? Pero que quedara reflectido as condicións en un instrumento dese tipo, sexa unha ordenanza, sexa un regulamento orgánico onde se considere máis acaído. Digo porque daría outro tipo de cobertura a algo que xa está sucedendo, que todos estamos de acordo, parece que non ten volta atrás facer este tipo de plans con estas condicións. Entón, creo que sería unha boa iniciativa deixalo ordenado, deixalo definido. Ao fin e ao cabo, en certo modo, existía cando o POS tiña confinanciamento do Estado no seu momento, e creo que sería bo retomalo. Por a nosa parte, nada máis, simplemente un comentario ao
que antes se dixo dos orzamentos, que non houve segunda ronda, as diputacións é moi raro que non teñen orzamentos en tempo e forma, señor Cubela. É rarísimo. Por qué? Porque todos temos gobernos, cogobernos ou que sexa, que como non haxa orzamento da Diputación, nos concellos o van a pasar moi mal. Por lo tanto, dunha forma ou outra, haxa maiorías ou non haxa, a experiencia que existe aquí nas diputacións en xeral casi sempre hai, casi sempre, rarísimo, non coñezo, casi sempre hai orzamentos en tempo e forma, por ese motivo. As diputacións son un ente moi especial, moi raro, e que leva a que, na Diputación da Coruña, houve épocas que non había maioría, había gobernos en minoría, aprobaron sempre os orzamentos, bastantes anos, aprobaron sempre os orzamentos en tempo e forma, en outras diputacións igual, polo motivo que acabo de dicir, o sea que non é un gran mérito. E estes plans, pois, aprobámoslos agora, non? O outro día, non sei quen comentaba, que co anuncio este dicía calquera vota en contra, non? E pon algún problema, non? Por qué? Porque ou hai un fallo moi grave, ou senón resulta que os concellos que están agardando é a ver para poder planificar, non? Realmente os concellos son onde están os gobernos ou as corporacións elixidas pola ciudadanía, polo tanto, creo que teñen certa prelación en relación aos intereses ou as cuestións que podan xurdir da Diputación que puderan interrumpir. Reiteramos, vamos votar a favor. Moi ben, moitas grazas. Ten a palabra a voceira dona Ana Laura Iglesias. Moi bo día outra vez a todas e a todos. Bueno, hoxe efectivamente traen a aprobación estas bases do agora chamado Plan máis Provincia, pero creo que poderíamos estar falando da, en realidade, novena aprobación do Plan Concellos que puso en marcha o anterior goberno provincial. E é que, bueno, prácticamente vostedes, como xa se dixo o ano pasado e xa o temos debatido en varias ocasións, pouco máis que cambiarlle o nome foi o que fixeron a este Plan Concellos, que, como dixen, tamén en reiteradas ocasións, foi un plan totalmente innovador, pioneiro na nosa provincia, que pusemos en marcha nós e que garantizou durante moitísimos anos a equidade de reparto de fondos para con todos os concellos da nosa provincia, independentemente de que partido político gobernase estes concellos, permite unha millor planificación dos alcaldes e alcaldesas cos proxectos que queran levar a cabo e foi un cambio radical, un cambio totalmente de modelo de colaboración da Deputación de Pontevedra cos concellos da nosa provincia, rachando de xeito contundente co modelo que vostedes, que o Partido Popular tiña implementado, por desgraza, neste goberno provincial, nesta institución, de colaboración a dedo, de convenios a dedo, solamente con aqueles concellos que eran gobernados, obviamente, polo Partido Popular. Isto significou durante moitísimos anos que os concellos da nosa provincia, sobre todo aqueles que non estaban gobernados por un alcalde ou unha alcaldesa do Partido Popular, sufriran unha clarísima discriminación en canto ao reparto de fondos, en canto a infraestructuras, en canto a dotacións que podían acometerse nos seus concellos a vista de que únicamente había esa participación para cos concellos gobernados co Partido Popular. Iso rachouse no ano 2015, no ano no que un goberno progresista por primeira vez na historia entrou a dirixir a Deputación de Pontevedra e este é o modelo que implementamos. Un modelo, como decía, que garantiza a equidade e a participación xusta de todos os concellos da nosa provincia. Tamén lamentar outro ano máis que este plan agora chamado máis provincia non acade os famosos 60 millóns de euros
que durante tantos anos o señor Cubela viña aquí ano tras ano a este pleno a decirlle ao anterior goberno que tiña que ser de 60 millóns de euros, que había que aumentar o plan Concellos nos 60 millóns de euros. Este é o segundo Plan máis provincia que vostedes gobernando traen a aprobación deste pleno, pero temos que seguir lamentando pois eses 60 millóns de euros que tanto prometen vostedes, señor Cubela, cando estaba na oposición, de que aumentarían este plan Concellos, agora plan máis provincias, dos 60 millóns de euros. Pero, bueno, sen máis que eses comentarios, decirlles tamén que, obviamente, este Grupo Provincial Socialista vai a votar a favor destas bases, porque non deixa de ser o modelo que implementamos nós cando estuvemos no goberno, inda que sabemos que ao principio dudaron cando chegaron vostedes ao goberno da Deputación se seguir con este modelo ou volver os modelos máis escuros da anterior Deputación, pero, bueno, nos congratulamos de que recolleran o guante, de que seguiran co plan Concellos e, como digo, inda que lamentando que non chego 60 millóns de euros, vamos a votar a favor. Nada máis, moitas gracias. Moi ben, moitas grazas. Ten a palabra o voceiro Jorge Cubela. Ben, nada, antes de nada agradecer aos compañeiros voceiros, ao señor Mosquera e a señora Iglesias o tono do seu debate e as súas formulacións, que nunha corporación democrática non temos nada máis que respetar. E algunhas ata compartir. Perdóneme, señor Mosquera, o chascarrillo, pero tan bo lle parece o noso plan que ata propón refrendalo a través dunha ordenanza. Así que é unha boa noticia escoitar sempre a veces as súas definitorias aportacións. Con respecto á señora Iglesias, bueno, non teño nada que importunar, nin criticar, nin a engadir a nada do que dixo, nin contrarreplicar. Certamente foi unha crítica, eu creo que ata por xustificar un pouco o expediente. Non vamos a entrar se isto é o plan Concellos ou é outro plan. A lei de bases do réxime local deixa perfectamente claro que as diputacións teñen a obriga de aprobar plans de cooperación coa que apoiar aos municipios de cada territorio provincial. Agora é o plan máis provincia, foi o plan Concellos. Eu vivín anteriores etapas onde era o plan de obras e servicios ao que se referiu o portavoz do BNG, que leva aquí tantos anos como temos vostede e eu, e polo tanto pode sentar aquí cátedra. Podería lle gustar máis as bases dos anteriores plans, menos, pero os alcaldes todos a principios de ano sabían o que lles correspondía e as liñas que hoxe traemos a 1, a 2 e a 3, que tamén as houbo no plan Concellos, as houbo tamén no pos de anteriores gobernos provinciais. Polo tanto, vostedes poden o criticar, eu podería criticar outras cousas que non vou facer hoxe. O que sí que dicirlle que eu nunca pedín, porque xa o dixo hoxe a segunda vez, é a cuantía dos 60 millóns de euros. Ao mellor refírese a outra época na que eu non era diputado, pero mentre eu fui un diputado provincial e estuvemos na oposición como antesala a estar no goberno provincial, e teño o orgullo e o honor de volver a ser portavoz e, polo tanto, sei a hemeroteca como foi, nunca reclamamos os 60 millóns de euros. Reclamamos que se dotara de máis orzamento e máis capacidade económica dende a Diputación aos concellos da provincia, que foi a primeira decisión que tomou o presidente da Diputación e o goberno do Partido Popular, nada máis sentarse a traballar nas bases dun novo plan de cooperación. Polo tanto, pois, é difícil, a verdade, criticar este plan, porque ten poucos peros e, polo tanto, cada ano vai mellorando. E vai mellorando gracias á escoita, ao proceso de sentarse a falar e atender aos alcaldes e as alcaldesas que propuxeron, pois, distintas formulacións económicas para poder atender a plans estratégicos tan interesantes que cada goberno, que cada corporación, que cada concello, dentro da súa autonomía, pode e debe plantexar. E a Diputación, como non pode ser de outra fórmula, debe intentar darlle forma. Polo tanto, pois, non vou a incidir en nada máis. Me sobran 2 minutos, nos podían levar esta aprobación a unha foto de familia, porque a verdade, hoxe é un bo día, vostedes teñen alcaldes e alcaldesas no seu grupo igual que a nós, e a partir do 2-3 de xaneiro podremos saber perfectamente o que podemos destinar dende os nosos municipios o que necesitan e nos piden os nosos veciños.
Máis nada, señor presidente, e felicitalo porque o que sempre dixemos na oposición foi que había que dotar de máis recursos aos concellos e hoxe, por segundo ano, volvémoslo a cumprir. Moitas grazas, señor Cubela. Ten a palabra don César Mosquera. Grazas, señor presidente. Dúas precisións moi breves. Se non me falla a memoria, o que dixo o señor Cubela non é exacto. Había o POS, pero o POS a veces é cuestión de ir aos orzamentos e aos acordos plenarios. Pois igual en xaneiro levaba 12 millóns e despois en maio levaba 6 máis, co cual era impredicible. Non é certo que a principio de ano superan o que iban levar os concellos. Por desgracia, iso foi unha novedade do plan este. E basicamente implantouse por ano 16, como todos saben, e veu a recoller toda unha trayectoria e subsanar os problemas que había cos plans de cooperación cos concellos. Ben, creo que expliquei ben antes por que propoñía que houbera unha ordenanza. Se estamos todos de acordo con matices, pois o normal é plasmalo, ou sería bo plasmalo. Non lle dé a volta e diga que resulta que é tan bo que entonces plasmar unha ordenanza, non? É que ten xa unha trayectoria, o sea, estamos falando xa do 10º, creo que é, 10º, que se vai a aprobar, e aparte, coa previsión de que dure 3 anos máis, porque se é plurianual, pois resulta que habrá os anos que ven. Entón, creo que ten a suficiente estabilidade, hai un suficiente acordo básico como para plasmalo nunha ordenanza. É o que quixen dicir, que, por certo, non me respondeu se lle parece boa idea ou non. Terá que consultalo, terá que miralo. Nós creemos que podía ser unha boa solución cara ao futuro, non? Moitas grazas. Ten a palabra a dona Ana Laura. Sí, presidente, moitas grazas. É solamente por facer unha pequena aclaración, porque realmente non vamos a entrar máis en debate, porque xa anunciamos que íamos a votar a favor, pero, señor Cubela, é que a hemeroteca está aquí. Colle isto e, mire, solamente hai que ler os titulares onde pon que o PP pide que se amplíen os fondos do Plan Concello hasta 60 millóns de euros. Ano 16, ano 17, ano 18, poderíamos seguir así, é dicir, solamente teñen que vostedes coller a hemeroteca. Isto é o que pedía o seu partido, o que pedía o Partido Popular, cando nos aprobábamos o Plan Concellos, que se aumentar 60 millóns. Por iso nos extraña que agora que vostedes gobernan non consigan aumentar este plan hasta os 60 millóns de euros, a que, bueno, vostedes decían que era tan maravilloso que o é, porque o Plan Concellos é extremadamente maravilloso, e que realmente sí que con este Plan Concellos conseguimos que os alcaldes e as alcaldesas da provincia de Pontevedra supesen ao primeiro de ano con cantos cartos iban a contar para a súa utilización pola súa parte. No ano 2016 foi o primeiro ano que os alcaldes e as alcaldesas desta provincia puideron saber fehacientemente con cantos cartos iban a poder contar. Non o que pasaba antes. O que pasaba antes era que algúns contaban e outros non. Que algúns concellos chegaban os cartos e as outros non. Entón, nós sí que democratizamos o reparto de fondos da Deputación de Pontevedra con esta creación do Plan Concellos. Pero, bueno, nada máis. Como decía, vimos a votar a favor porque realmente é un programa continuista que pusemos en marcha o anterior goberno e que realmente beneficia aos concellos da nosa provincia. Ben, moitas grazas. Vamos a proceder á votación deste terceiro punto do día, que son as bases reguladoras do Plan de Obras e Servizos de Competencia Municipal Plan máis Provincia 2025. Votos a favor? Queda aprobado por unanimidade. Pasamos ao seguinte punto do día, que é a aprobación inicial do proxecto constructivo de ensanche e mellora de seguranza viaria na EP 2702, a Moedo os Valos, desde o PK 6506 550 ata o PK 7 980 no Concello de Pazos de Borbén e tamén o expediente de expropiación.
Ten a palabra o voceiro do Grupo do Partido Popular, don Jorge Cubela. Moi ben. Bueno, redactado o proxecto construtivo de obras de ensanche e mellora da seguridade viaria na EP 2702 de Amoedo, Os Valos, no Concello de Pazos de Borbén, o orzamento das obras proxectadas é de 960.000 euros, os precios de expropiación necesarias estimanse en 40.150 euros, en antecedentes de feito, en data 4 de novembro de 2024, asinouse un convenio de colaboración entre a Diputación de Pontevedra e o Concello de Pazos para a execución de banditas obras. Polo que hoxe propomos ao Pleno a adopción dos seguintes acordos. Aprobar inicialmente o proxecto constructivo de ensanche e mellora da seguridade viaria na EP 2702 entre Amoedo e Os Valos, cun orzamento de 960.465 euros e 40.150 euros en concepto de expropiacións e, polo tanto, expoñer ao público para as posibles efectos de reclamacións polo prazo de 20 días hábiles. Aprobar a relación de bens e dereitos afectados pola expropiación e a tramitación do procedimento de expropiación e tamén notificar individualmente as persoas propietarias titulares catastrais das parcelas obxecto de expropiación. Nada máis, presidente. Moitas grazas. Ten a palabra o deputado Gregorio Agís, do Grupo do Partido Socialista. Sí, gracias, presidente. Bueno, en primer lugar, xa era hora que viñera este proxecto tan demandado, que leva tanto tempo pendiente de aprobación e pendiente de desenvolver. Creemos que é importante que se inicien as obras canto antes, porque é unha estrada que xenera moitos problemas de seguridade, como é ben sabido. E nada máis, decir que creo que é importante que cos tempos que manexa a actual Diputación en canto a execución destes proxectos que xa viñan de atrás, que estaban en marcha, que xa estaban redactados, propoñemos que se faga canto antes as seguintes fases, a fase 2 e a fase 3, para continuar coa mellora desta estrada provincial, a 2702, porque a este ritmo eu creo que parece que a execución total do vial vai ir para longo. Entón, propoñemos e pedimos ao Goberno actual que xa se inicien de maneira urxente a redacción e a aprobación das seguintes fases que xa pasan por un entorno moito máis habitado e que requiren de beiras rúas e melloras máis específicas de seguridade viaria. Moitas gracias. Bueno, moitas grazas. Procedemos á votación deste cuarto punto de orde do día, que é a aprobación inicial do proxecto construtivo de ensanche e mellora da seguranza viaria na EP 2702 Amoedo Os Valos, dende o PK 6550 ata o PK 7980, no Concello de Pazos de Borbén e do expediente de expropiación. Votos a favor? Queda aprobado por unanimidade. Quinto punto de orde do día, a ratificación da resolución presidencial de data de 17 de decembro do 24 relativa á adhesión da Deputación á Central de Contratación da FEGAN e o contrato centralizado 67/24 para a prestación de servizos postais á FEGAN e ás entidades asociadas á dita Central de Contratación. Non habendo ningún tipo de intervención, procedemos á votación directamente. Votos a favor. Queda aprobada por unanimidade a ratificación da resolución presidencial. Sexto punto de orde do día, solicitude dun funcionario adscrito ao Centro Príncipe Felipe para compatibilizar o desempeño do seu posto de traballo cunha segunda actividade no sector privado. Tampouco non habendo ningún tipo de intervención, procedemos á votación. Votos a favor. Abstencións. Queda aprobada por unha maioría de votos. Moción do Grupo Provincial, no punto número 7, do Grupo Provincial do Partido Popular, da solicitude ao Goberno de España para exixirlle o seu compromiso coa construción da liña de alta velocidade ferroviaria Vigo-Oporto para a súa posta en funcionamento no ano 2030. Ten a palabra dona Luisa Sánchez. Gracias, presidente. Buenos días a todas y a todos. El Grupo Provincial del Partido Popular de Pontevedra está especialmente comprometido con la demanda de construcción de la línea de alta velocidad ferroviaria Vigo-Porto-Lisboa.
Defendemos en todas las instituciones y ante todas las administraciones que Vigo y la provincia tengan las infraestructuras ferroviarias que merecen. Por eso, el pasado mes de septiembre se presentó ante esta corporación provincial una moción que respaldaba la proposición no de ley relativa al impulso de este recorrido, presentada en el Congreso de los Diputados y firmada por todos los representantes gallegos en la Cámara Alta. Previamente, la propia Diputación de Pontevedra se adhirió a un manifiesto firmado el 2 de julio en la localidad portuguesa de Valença do Miño, que fue suscrito entre el presidente de la Xunta y el presidente de la Comisión de Coordinación y Desarrollo Regional del Norte de Portugal, con el objetivo de defender esta infraestructura tan prioritaria y estratégica para el desarrollo social y económico, tanto en Galicia y principalmente de la provincia de Pontevedra y de la ciudad de Vigo como de Portugal. La importancia de este manifiesto se percibió en que a él se sumaron varios agentes, confederaciones de empresarios de Galicia, de las 4 provincias, diputaciones de Lugo y Ourense, la FEGAN y, además, el pasado 4 de diciembre en la ciudad de Vigo, bajo el lema Queremos AVE Vigo Porto, se celebró un acto encabezado por el presidente Rueda y que congregó a todos los agentes y representantes sociales, económicos, sindicales y empresariales de Galicia y del norte de Portugal, y en el que la Diputación de Pontevedra también tuvo su representación a través del presidente de la Diputación y de otros miembros del Gobierno provincial. Y el único objetivo era reivindicar juntos al Gobierno central los avances en la salida sur de Vigo y las demás infraestructuras pendientes para cumplir los compromisos de conexión de alta velocidad entre Galicia y Portugal. Por cierto, acto al que fue invitado el alcalde de Vigo hasta en 2 ocasiones y que también en 2 ocasiones rechazó la teniente de alcalde Carmela Silva en un tono que no se corresponde con la unidad que se debería mostrar en una reivindicación de este calado. Este acto solo proponía unir fuerzas para solicitar del Ejecutivo Central la definición de un plan de inversiones y un calendario de actuaciones para impulsar la línea de alta velocidad, una infraestructura considerada prioritaria en distintas cumbres ibéricas entre España y Portugal, y que mientras el Gobierno portugués siempre apostó por ella, el de España demostró falta de interés por agilizar trámites y falta de implicación presupuestaria. Con el actual estado de tramitación, la conexión será posible ni en 2030 ni en 2032. A esto hay que añadir que el tramo entre Porriño y la frontera portuguesa se encuentra pendiente de estudios desde 2011, además de la imprescindible negociación de los 2 Estados para la construcción y financiación del puente internacional. Por otra parte, el abandono del Gobierno central es un factor común también en el eje europeo de mercancías. Mientras el Ministerio de Transportes comprometió recientemente una inversión de más de 7.000 millones en el corredor mediterráneo, Galicia sigue sin conocer la planificación real y detallada del corredor atlántico. La cumbre hispanolusa celebrada en Faro nos dejó como titular principal pues que el Gobierno de España atrasaba la conexión del AVE entre Vigo y Oporto con el objetivo de priorizar la línea Madrid-Lisboa, una decisión política asumida en primera persona por Pedro Sánchez y que choca frontalmente con la decisión de Portugal de acometer primero la conexión que vertebre nuestra eurorregión con el horizonte 2030, una eurorregión que aglutina a más de 6 millones de habitantes y que está avanzando en el lado portugués, mientras en el lado de España parece que se están poniendo trabas. Y hoy, por eso, estamos aquí con esta moción, porque estos obstáculos del Gobierno de Pedro Sánchez condicionan y ponen en peligro una conexión por alta velocidad que es un proyecto fundamental, con gran demanda y absolutamente irrenunciable para garantizar nuestro desarrollo futuro y la competitividad de nuestras empresas. Por ello, queremos exigirle de forma reiterada al Gobierno de España que tenga la misma implicación, compromiso, plazos y presupuestos para la alta velocidad que nuestra vecina Portugal, para atender de igual manera también Lisboa y Madrid, porque ambas líneas son compatibles. Estamos ante una demanda justa, avalada por datos incontestables referentes al potencial de uso y rentabilidad y que permitirá reducir en más de 2 horas el viaje actual entre Vigo y Oporto, que serían asumibles los 50 minutos que se presentan. Este grupo provincial quiere promover un acuerdo unánime del conjunto de la corporación para alcanzar el consenso y la unidad política respecto a lo que demandan los ciudadanos. Consenso versus confrontación, unidad frente a unilateral, porque así seremos más fuertes en Madrid, que es de lo que se trata. Nosotros pedimos consenso para hacer un AVE
para ciudad y para provincia. Lo que nos demandan los ciudadanos es la unidad de acción y acuerdo político. Con la unión solo podemos ganar todos. Los primeros, nuestros ciudadanos y nuestras empresas. No dinamitemos el consenso político, miremos hacia el futuro y no hacia el pasado. Moitas grazas. Moitas grazas, Luisa. Ten a palabra don César Mosquera. Grazas, señor presidente. Hoxe inaugúrase en Pontevedra un tramo, 9 kilómetros, creo que son, de circunvalación, ou A57, ou xa non se sabe como se chama. Iso exactamente programouse, acordouse, en unha reunión entre o actual alcalde de Pontevedra, que estaba eu presente, o delegado territorial, o delegado da demarcación e o seu director, Jesús Rubio, en Nobrando 99, do 99. Promesas e contrapromesas de que iba a ser este trazado, iba a ser aquel trazado, viña para arriba, viña para baixo, pasaron gobernos do PSOE, do PP, outra vez do PSOE, e mocións, contramocións que se retrasaba, non se retrasaba. Total, que se empezou a obra no 2015, un tramiño de circunvalación, e remátase no 2024 un tramiño de circunvalación que non é tal circunvalación, son simplemente un tramiño. Ben, isto a conto de que isto me soa moito. Me soa moito e acórdome que preguntaban unha vez que parecelle que o prazo de 2016 para facer iso é moi largo. Dixo, se está no 20, doume por conforme. Bueno, parece que era en fin, que tiraba a toalla de máis cando. Bueno, estamos outra vez con esa discusión de plazos, de non plazos, que se 30, 32, 40, 25, a saber, non? Se cadra xa se fai para mañán. E eu teño que recordar ao PP o mismo que recordei con respecto a esta moción e incluso esta mesma. O gallato verán ese ardor cando gobernan en Madrid. Esa disposición para que se fagan as cousas en tempo e forma. O gallá. E agardo que así sexa cara ao futuro e o gallá sexa así. Ben, non vamos aquí a relatar todos os méritos, tamén o noso congresista, a nosa senadora, presentaron unha moción no Senado que salió aprobada para ano 2030, para ano non sei canto. Obviamente, digo mismo o que dixemos en estas ocasións. É necesario? Sí. Porque reclama o PP ou reclame quen sexa, nós vamos a apoialo. Coa dúbida de que o oportunismo parece que enseña a patiña, parece que enseña a pata dunha maneira bastante clara, pero dá igual. Nós vamos a apoialo, repito, e supoño, agardo, teño a esperanza, igual non perdo inocencia a pesar de levar moitos anos, de que cando teñan ustedes, que en algún momento supónse que terán responsabilidades de goberno, como tuveron no pasado, manteñan ese espírito e realmente se apliquen para que se faga, porque todo o que é necesario, todo o que sexa bo para Galicia, neste caso para a provincia de Pontevedra, toda Galicia, creo que sería bo e, por tanto, nos vamos a defendelo e apoialo, neste caso, vía moción do PP. Moi ben, moitas grazas. Ten a palabra a voceira do Grupo Socialista, a diputada dona Ana Laura Iglesias. Sí, moitas grazas, presidente. Moi bo día outra vez a todas e a todos. Eu, de verdad, señora Sánchez, non sei se minte por descoñecemento ou minte directamente por descaro. E a ver se conseguimos ter claro, cando acabe a miña intervención, de como está e de como estaba esta conexión ferroviaria entre Vigo e Porto. Primeiro, porque vamos a principar por lamentar
que esta moción do Partido Popular non veña precedida por unhas sinceras desculpas ou canto menos dun exercicio de autocrítica en que fose tímido ao respecto das claras responsabilidades que os gobernos do Partido Popular, sobre todo o goberno do señor Rajoy, tiveron co maltrato ferroviario a Vigo e a provincia de Pontevedra. Pero tampouco escoitamos que saliran vostedes defendendo o AVE Vigo-Porto cando a súa xefa en Madrid, a señora Ayuso, saiu facendo unhas declaracións nas que pedía abertamente ao Goberno do Estado postergar a saída sur que conecta Vigo con o Porto para priorizar a conexión Lisboa-Madrid. Non nos escoitamos, ni fixeron ningún tipo de manifestación, ni de encontro, ni de reivindicación, ni salieron nos medios, ni trouxeron moción, ni dixeron absolutamente nada. Caladiños como petos. Esta é a moción da indignidade do Partido Popular coa cidade de Vigo. Así que a pregunta é clara. Por que o AVE Vigo-Porto é agora tan importante e tan urxente para vostedes e por que non o era cando gobernaron no Estado? Por que non lle exixiron ao señor Rajoy que pusera en marcha esta infraestructura que agora se lle abren as carnes reivindicándoa? Si tan vital é, por que no ano 2007 non tiñan vostedes o Partido Popular un proxecto de entrada do AVE a Vigo en superficie que imposibilitaba totalmente a salida sur ferroviaria? Miren, se non fose pola oposición firme do alcalde de Vigo, Abel Caballero, a este proxecto, sería imposible a conexión con o Porto a través de un túnel hasta Porriño. Non sei de que se ri, debe ser que o representante do Concello de Pontevedra non ten idea do que pasa no Concello de Vigo, claro está, e por iso se ríe. Sería imposible estar falando agora mesmo da conexión e da salida sur ferroviaria. Ou é que non saben de que vai isto? Se houvese entrado en superficie, que era o seu proxecto, non habería lugar ao túnel, e que non se enteran absolutamente de nada. Menos mal que chegou o Partido Socialista, menos mal que chegou Abel Caballero á Alcaldía de Vigo para parar este proxecto. É certamente ridículo vir a este pleno con esta moción, cando todo isto do que falan aquí neste papel xa está aprobado. AVE Vigo-Porto no ano 2030? Por suposto que sí, e de aí non nos movemos, pero nin nós, nin o Goberno do Estado de Pedro Sánchez, porque non se enteran. Miren, foi durante o Goberno de Zapatero, cando se fixeron os primeiros estudos sobre esta conexión. Falaba vostede, señora Sánchez, do ano 2011, por suposto que sí. Foi o Goberno de Zapatero quen fixo o primeiro estudo, pero saben que pasou? Que lamentablemente para a cidade de Vigo e para esta provincia, no ano 2011 chegou Rajoy e Ana Pastor o Goberno do Estado, e con eles a paralización total, o silencio total. Non lles escoitamos ningunha reclamación a vostedes, nin ao Partido Popular de Pontevedra, nin ao Partido Popular de Vigo. Nada de nada. Solo silencio. Ata agora, claro, que tivo que vir Pedro Sánchez no ano 2020 na cumbre de Guarda co entonces primeiro ministro portugués, o señor Antonio Costa, onde se toma a decisión de lanzar un tren de alta velocidade Vigo-Porto. Acordo que foi ratificado no ano 2022 en Viana. E lles lembro que foi o alcalde de Vigo, o señor Abel Caballero, quen estivo presente nestas dúas cumbres, nestas dúas reunións. E xa está en marcha. E como vexo que non se entera, yo vou explicar. Miren, xa se fixo o estudio da alternativa da saída sur en túnel. Xa está feito. Xa está prácticamente acabado o estudo informativo que en breve sairá a exposición pública. E xa están feitas as prospeccións arqueolóxicas tanto na estación como no tramo que transcorre do túnel por Sárdoma. Ven como non se enteran? É que xa está traballando o Goberno de España. E yo volvo a recordar, hoxe podemos estar falando de salida sur porque o actual Goberno de Vigo, encabezado por Abel Caballero, conseguiu eliminar o maior impedimento que esta obra, que era a entrada do tren en superficie, conseguindo a entrada en túnel de Redondela, que, por certo, a enorme zanja que rompía Teix en dous era o seu proxecto, o proxecto do Partido Popular. E esta é a única realidade. E si, a saída sur é tan importante agora para o Partido Popular, por que non a fixo Mariano Rajoy? Por que non lle reclamaron vostedes a Mariano Rajoy e a señora Aña Pastor? Teño que recordarlles que gobernaron vostedes en España ata o ano 2018, pero aínda lle vou a contar máis. Estas son as recentes declaracións do secretario de Estado de Transportes, o señor Santano, onde di, literalmente,
que reiteran o compromiso do Goberno español para ter finalizado o AVE entre Vigo e o Porto no ano 2030, declaracións que fixo fai 15 días. Pero di máis, o secretario de Estado recorda que o Ministerio de Transportes está levando a cabo todos os avances necesarios para cumplir con este horizonte temporal e suliña a condición necesaria de que o Goberno portugués acompaña durante este proceso para que as obras se leven a cabo de xeito coordinado e simultáneo, porque o que falou do 2032 foi o Goberno portugués. Moitas grazas. Ten no seguinte turno de palabras, se ten a ben. Ten a palabra a deputada dona Luisa Sánchez. De nuevo, me sorprende el tono de la señora Iglesias. Yo no miento. Y desde luego, si lo que estamos buscando es un consenso y a todos nos interesa la defensa de nuestro territorio, flaco favor está haciendo usted. Hace referencia a que Ayuso es la que ha decidido Lisboa-Madrid y es contra la que nos hemos levantado. Que yo sepa, Ayuso no es la presidenta del Gobierno de España, ni tiene potestad ni capacidad de decisión para decidir qué se ejecuta antes, si Lisboa-Madrid o Lisboa-Vigo. En segundo lugar, me sorprende que haga una defensa tan encarnizada del AVE cuando la teniente de alcalde, Carmela Silva, en el Senado, hace muy poquito tiempo, se ha abstenido y no ha apoyado precisamente la moción para que la defensa de este AVE Lisboa-Vigo. Es curioso que vaya en contra de lo que se votó en el Concello de Vigo. En el Concello de Vigo se aprobó la conexión con un horizonte 2030, pero esta señora, cuando se traslada al Senado, decide que se abstiene en contra de los intereses de esta provincia, poniendo falsamente que la temporalidad del 2032 era lo que tenía que desaparecer, cuando lo que estaba reclamando era el AVE por otro sitio. Desde el año 2018, que yo sepa, el señor Pedro Sánchez está en el Gobierno, que está haciendo estudio sobre estudio sobre estudio y no ha hecho ni ha priorizado absolutamente nada. Exactamente igual el señor Puentes. Y si todo está tan bien, como dicen ustedes, que está perfectamente autorizado, que ya se han hecho todos los estudios, que ya están todos los trámites hechos, entonces, ¿con qué motivo organizan ustedes un pleno extraordinario en Vigo para reivindicar a su Gobierno el AVE? Si está todo hecho, si está todo claro y si están todos los estudios analizados, ¿por qué hacen ustedes un pleno extraordinario y montan un concierto amparándose detrás de la Navidad que no ha tenido ningún efecto, más allá del propio interés político del señor Caballero, no de los intereses de los ciudadanos de esta provincia? Así que yo insisto, no tengan criterio selectivo hacia atrás, hay mucha gente implicada, pero ha estado más el PSOE en el Gobierno central que el PP, así que también se podía haber avanzado. Olvidemos el pasado y miremos hacia el futuro. ¿Queremos un AVE? ¿Queremos esa conexión o no la queremos? ¿Queremos que nuestros ciudadanos dispongan de una buena infraestructura o no la queremos? ¿Queremos que nuestras empresas sean competitivas o no lo queremos? Está en sus manos votarlo. Moitas grazas, Luisa. Ten a palabra dona Laura Iglesias nun turno de 3 minutos. Mire, señora Sánchez, vostedes nunca buscan consenso, vostedes sempre buscan confrontación. Ese é o problema do Partido Popular. Queremos o AVE Vigo o Porto no ano 2030? Por suposto que sí, xa non sei cantas veces yo teño que decir. Son vostedes o que non o quixeron cando gobernan. Vostedes solamente lle piden ao Goberno central cando gobernou o Partido Socialista. Non vin esta defensa encarnizada do AVE Vigo Porto cando gobernou o señor Rajoy. O que pasa é que non lle gusta botar a vista atrás porque foron vostedes os que paralizaron todas as obras ferroviarias e as obras de infraestructuras cando gobernou o señor Rajoy e a señora Ana Pastor. Os datos están aí, A diferencia é que cando goberna o Partido Socialista se
poñen en marcha as cousas. Porque non está feito, señora Sánchez, de verdade teño que explicar eu como vai o procedimento administrativo? Ou pretende vostede, está falando vostede, de que o Goberno de España faga unha infraestructura sen ter os estudos e sen ter toda a documentación que ten que ter? Eu estou dicindo, xa están en marcha os estudos. Que máis quere que lle diga? É que non sei como explicarlo. No ano 2021, o Ministerio de Transportes contratou o estudo de alternativas para a salida sur ferroviaria. Xa está feito. No novembro do 2021, en marzo do 2023, entregouse este estudo de alternativas, sentando as bases da futura liña Vigo-Porto. O 16 de xuño do ano 2023, contratouse por parte do Ministerio de Transportes o estudo informativo cun valor de case 900.000 euros para este contrato. É un prazo de execución de 18 meses e que están a piques de entregalo en plazo, e tempo e forma. Unha vez que se teñan estes estudos é cando se vai a contratar o proxecto constructivo e despois se van a licitar as obras. De verdade teño que explicar como se fa o procedimento administrativo. Esta é a clara exemplo de que o Goberno de España está en disposición e está facendo o que ten que facer. Decía vostede que quero o mesmo compromiso do Goberno de España que o Goberno de Portugal. En serio? Cando é o Goberno de España o que está falando de que está en disposición, de que está facendo todo para ter o ano 2030, e é o Goberno de Portugal, o Goberno luso, o que falou do ano 2032? De verdade queren o mesmo compromiso do Goberno de España que o Goberno de Portugal? Pois eu non. Eu quero que o meu presidente, que o presidente de España, teña o compromiso que está tendo hoxe en día, que é o AVE, Vigo, o Porto no ano 2030, como xa o acaba de decir fai 15 días o secretario de Estado, que volve a reclamar o seu compromiso con ter esta infraestructura ferroviaria no ano 2030. Pero que aparte llevou a decir máis, é que xa hai convocada unha reunión entre o secretario de Estado español e o secretario de Estado portugués para trasladar o firme compromiso do Goberno de España con esta infraestructura no 2030. Ven como non se enteran de nada? É que xa está en funcionamento, é que é o Goberno de España o que ten os estudos moito máis avanzados, é que é o Goberno de España que habla do AVE do 2030, e o Goberno portugués é o que fala de retrasar esa conexión. Porque que quere que fagamos? Que cheguemos co AVE en España hasta o Río Miño no ano 2030? E despois que? De novo, moitas grazas. Remata o turno de intervencións dona Luisa Sánchez. En primer lugar, agradecer al señor Mosquera el voto favorable. Creo que es lo que vamos buscando, consenso a favor de nuestro territorio y de nuestros ciudadanos. Y a la señora Iglesia comentarle varias cosas. Si está todo hecho, vuelvo a insistir, si está todo hecho, está en vías de solución, entiendo que ustedes se sumarán y votarán a favor de esta moción. Si todos contamos con el apoyo, si todos los estudios están hechos, se va a licitar, se va a contratar en los plazos previstos, entiendo que ustedes apoyarán esta moción o se van a abstener, como hizo la señora Silva en el Senado, o va a votar en contra, como votaron los eurodiputados socialistas que en el mes de abril apoyaron atrasar el Vigo-Oporto al horizonte 2040. ¿No tiene nada que decir a eso? ¿Todo es culpa del PP? ¿Por qué montan ustedes entonces un pleno extraordinario y unos conciertos reivindicativos para agilizar el AVE Vigo-Oporto si realmente no tienen que reclamarle nada al Gobierno de este país? Yo les rogaría, por favor, que por consenso, por el bien de los ciudadanos y por el bien de nuestro territorio, ustedes no se abstuvieran, no se pusieran de perfil y votasen a favor de esta moción. Moitas grazas, a verdade, que non se entendería outra cousa que non fose o voto a favor desta moción. Seía a colación o tema da presión que exerceron algúns para conseguir determinadas cousas, pero eran, ao mellor, son esos mesmos que se abrazaban a Pedro Sánchez e agora se manifestan contra él, ou son os mesmos que dicían que o AVE por Cerdedo estaba garantizado ao 100%, e agora resulta que din que Vigo está humillado, e ou son ao mellor os que decían que tiñan fío directo cos ministros, entéranse polo xornal que Vigo non vai a ser porto nodal, ou son os mesmos que ao mellor decían que tiñan detrás toda a ciudadanía
e teñen que facer protestas musicais para encher unha praza, ou son os mesmos que decían que poñían a Vigo por riba de todo e non son capaces de poñer unha firma nun manifesto con Portugal para o AVE, Vigo ou Porto, ou de votar a favor desta moción. Vamos a proceder entón a votación desta punto número 7, que é moción do Grupo Provincial do Partido Popular de solicitud ao Goberno de España para exixirlle o seu compromiso coa construción da liña de alta velocidade ferroviaria Vigo a Porto para a súa posta en funcionamento no ano 2030. Votos a favor? Abstencións? Queda aprobada por unha maioría de 17 votos. Pasamos ao seguinte punto do orde do día, que é a moción do Grupo Provincial do Partido Popular sobre o apoio ao Pacto pola Lingua. Ten a palabra o voceiro do Grupo Provincial do Partido Popular e deputado Jorge Cubela. Agora. 5. Aí. Grazas, presidente. Plantexamos dende o Grupo Provincial do Partido Popular unha moción en positivo. Unha moción en positivo en apoio ao Pacto pola Lingua. Como todos sabemos, o marco normativo que protexe a nosa lingua outórgalle á Administración local un papel decisivo na promoción e normalización do uso do galego, en exercicio de competencia propia, sendo legislación aplicable en materia de lingua galega para as deputacións e concellos de Galicia o artigo 5 do noso Estatuto de Autonomía. Tamén os artigos 4, 6, 11 e 25 da Lei 3.1983 de normalización lingüística e máis o artigo 7 da Lei 597 do 22 de xullo de Administración Local de Galicia, a larga, así como a Carta Europea das Linguas Regionais ou Minoritarias, Regulamentación Internacional. O Plan Xeral de Normalización da Lingua Galega, aprobado por unanimidade no Parlamento Galego en 2004, establece como obxectivos específicos para a Administración local o de consolidar o papel normalizador das corporacións locais e das deputacións, e o de incluir a promoción do galego no concepto de servizo que se lle ofrece á cidadanía. As corporacións locais, que foron todo un exemplo de galeguización dende hai décadas, poden e deben desenvolver accións encamiñadas a implicar o conxunto da sociedade no proceso de normalización lingüística. Por seren as administracións máis próximas á cidadanía, son moi apropiadas para desenvolveren accións encamiñadas á implicación cidadá, á dinamización, a recuperación social e ao incremento do uso e prestixio do idioma propio e oficial de Galicia nos distintos ámbitos e sectores sociais. Alén disto, a rede de dinamización lingüística posta en marcha pola Xunta de Galicia, así como outras entidades de marcado carácter municipalista, traballan a prol da colaboración e das accións conxuntas entre as administracións autonómica e local, en resposta á necesidade de establecer unha dinámica de traballo conxunto coa que sumar esforzos, aproveitar sinerxias e evitar duplicidades. A colaboración entre as administracións constitúe unha liña estratéxica consolidada no labor común de protexer e promover a lingua propia de Galicia. Despois das últimas eleccións autonómicas, o Goberno galego presentou ante o órgano legislativo a súa proposta de acadar, neste mandato, un gran acordo de país entre todas as forzas políticas, no marco dun pacto pola lingua. O Goberno galego puxo sí en riba da mesa a súa vontade de chegar a un novo acordo en materia de política lingüística, con todas as forzas políticas representadas no Parlamento de Galicia, e que inspirou as aprobacións da Lei de Normalización Lingüística e do Plan Xeral de Normalización da Lingua Galega, deixando de lado todo aquilo que separa ideolóxicamente as distintas forzas políticas, centrándose no elemento de unión de todos os galegos e galegas, como debe ser a lingua galega. Os datos do IGEF, publicados recentemente, constatan unha situación nova para o galego, en relación sempre cun cambiante paradigma social no que teñen moito que ver novos hábitos de vida, de comunicación, especialmente entre as xeracións máis novas, ou as dinámicas demográficas marcadas por un forte incremento de chegada de novos galegos dende latitudes xeográficas e culturalmente distintas da nosa, entre outras causas. Ademais das forzas representadas no Parlamento, o Goberno galego trasladou a súa intención de que neste acordo tamén participen os principais actores sociais do país, cobrando especial relevancia o papel das institucións máis próximas á cidadanía, como son as propias entidades locais e as diputacións. Por todo isto, queremos que a Corporación
da Diputación de Pontevedra aprobe a proposta de acordo que plantexamos dende o Grupo Provincial do Partido Popular. Que se inste aos diferentes axentes sociais implicados na normalización lingüística a acadar un gran acordo entre todas as forzas con representación parlamentaria e declarar o seu apoio ao Pacto pola Lingua, para iniciar así un gran pacto social de impulso do uso do galego e dar traslado deste acordo á Consellería de Cultura, Lingua e Xuventude da Xunta de Galicia e aos grupos parlamentarios con representación no Parlamento de Galicia. Gracias, presidente. Moi ben, moitas grazas. Ten a palabra don César Mosquera. Grazas, señor presidente. A lingua é algo sumamente importante, polo menos todos estamos de acordo ou nas declaracións públicas así o facemos. E resulta que se nos propón aquí que demos apoio a algo que é un gran pacto pola lingua. Vale. Que pacto? Porque podemos facer un pacto ou intentar facer un pacto que supoña unha deriva que remate na desaparición do galego. Ou podemos facer un pacto que remate nunha revitalización do galego. Pero hai que saber pa qué. E moito nos tememos que realmente o que se está propoñendo é mesmo feito de traelo aquí, cando un quere un pacto, colle e séntase a falar e mira o que hai. E non fai unha campaña para dicirle ás demais forzas políticas ou me tragas con este pacto ou, senón, vouche a botar en riba toda a presión que poida para que cedas ou quedar ti como o excluinte que non queres pactar. Hai un antecedente. Aquí no ano 2003 incorporáronse algúns diputados e diputadas que tiña como práctica falar en español nos plenos. E o propio PP doulle un aviso, porque se quería chegar ao acordo 2004, que se chegou, pois había que corrixir certos comportamentos. Podo dar nomes que están por aí, pero non creo que supoña. En estes momentos eso non sucede. Eso non sucede. O sea que a vontade que hai por parte do PP de chegar a un pacto que supoñe unha revitalización do galego parece que non existe. E lamento moitísimo, de verdade, porque evidentemente isto non hai ninguna forza política que poida revertilo. Ou é algo mayoritario da sociedade ou non hai. Polo tanto, contar con todos e que haxa esa vontade pois sería sumamente importante. Pero non son as formas, nin os comportamentos que estamos vendo. Traen isto aquí, o sea, cando, xa digo, hai uns comportamentos mismo nesta corporación, e non digamos en outras, que son contrarias a todo o que as declaracións son absolutamente contrarias. Por non falar, por exemplo, de que, claro, si no ensino, se as matemáticas ou a informática se dan en galego é unha imposición. Sempre sacamos ca cantinela de oposición. Todas as medidas que son coñecidas que poden revitalizar un idioma sempre son imposición. Sempre. Sempre. Esa é a cantinela de certo sector do Partido Popular que automáticamente saca o de imposición. E a realidade é que, mentras tanto, o idioma se nos está indo. En canto se perden os falantes, recuperalo, sobre todo en situación como o de galego, é francamente difícil. Tuve por biografía pois bastante que roer, vamos, que documentarme de sociolingüística. E resulta que non hai ningún sociolingüista serio que poida defender que existe ese bilingüismo armónico sin ningún, en fin, deixando a liberdade individual sin medidas correctoras. O último que vivín foi en Suecia,
que se ocorreu fomentar o bilingüismo inglés-sueco. E tuveron que cortalo porque resulta que pasaba a ser monolingüismo inglés. Un Estado con todos os seus aparatos e demais. Ese bilingüismo armónico e simpático en sociolingüística non existe. Pode existir individualmente. Unha persoa pode ser perfectamente bilingüe, ahora, unha colectividade non. E tuveron que volver atrás esas medidas de fomento do inglés, tuveron que recortalas e facer as medidas de fomento do sueco. Miren a historia. E, polo tanto, lamentando moito, non nos parece a forma, vayan dando exemplos se queren, nos parece moi desafortunado ter traída esta moción aquí. Vamos a votar en contra. Moi ben, moitas grazas. Ten a palabra o deputado Carlos Gómez. Moitas gracias, presidente. Bos días a todos e a todas. Bueno, eu creo que esta moción que trae aquí o Partido Popular o que recoñece a ruptura do consenso social nestes 15 anos de goberno do Partido Popular. Estamos, ou mellor dito, creo que deberíamos estar todos de acordo en que hai que recuperar o consenso social, pero sempre dende a responsabilidade. E para facelo desta maneira hai que eludir o ruído e ir á acción. E aí onde a nós, polo menos, sí que nos van a encontrar. Eu creo que traer esta moción, como ben dice o voceiro do BNG, de entrada, creo que unha falla de respeto aos galegos e as galegas e tamén aos pontevedreses e pontevedresas. Pero a estas alturas tamén somos todos conscientes de que a nosa lingua, a nosa cultura, están máis que esmorecendo. E isto non é soamente unha cuestión de sensibilidade, que cada un ten a súa, senón que creo que tamén deberíamos ter bastante máis amor propio todas e todos os que representamos nas diferentes administracións os galegos e as galegas. É dicir, un compromiso absoluto co noso país. Tamén hai que deixar ben claro que neste momento complexo e complicado para, como decía antes, a nosa lingua e a nosa cultura, restituir a senda do consenso non vai a ser nada doado. Falan das administracións, o compromiso das administracións dende fai moitos anos. Eu estou nun concello onde o Partido Popular presenta mocións en castelán. Entón, creo que o que debemos é ser moito máis serios e máis comprometidos a hora de presentar estas mocións. Hai que, de entrada, recuperar o diálogo social, fundamental, polo menos para nós, para así poder acadar o obxectivo marcado non pola administración, senón dese pacto social que non é outra cousa que recuperar o noso patrimonio lingüístico. E aí é onde digo que non todos os estamentos sociais deben participar, pero tamén hai que dicilo, con paz social, algo que creo que o Partido Popular non nos ten acostumados, polo menos últimamente, polo que non vai ser fácil ou doado para poder chegar a ese acordo. Pero sí o que creo que, ou creemos que fai falla, por un lado é o que eu creo que hoxe queda patente aquí con esta moción que traen vostedes, é asumir a responsabilidade por parte do Goberno da Xunta de Galicia da situación do noso patrimonio lingüístico, da nosa lingua e da nosa cultura. E despois eu creo que fai falla moitísima xenerosidade por parte de todas e de todos os representantes
non solamente nesta administración provincial, que creo que non hai por que debatir esta moción, senón no Parlamento galego, que é onde se fixo días atrás, a xenerosidade ten que ser por parte de todos e de todas, para chegar a ese tan consenso ansiado pola sociedade galega. En definitiva, o que nós queremos deixar clara é a nosa postura, a postura deste grupo provincial, que é a mesma que a do Partido Socialista dos galegos e galegas. Estaremos nese pacto se se fai sempre dende a concordia e do pacto social. O Partido Socialista entende que esta moción está fora de lugar, non imos a votar en contra por responsabilidade, dicindo que sí, queremos ese pacto social, pero que hai liñas vermellas que non se poden cruzar. Adiantamos a nosa abstención. Moi ben, moitas grazas. Ten a palabra don Jorge Cubela. Sí, vou intentar facer a miña intervención dende o máximo respeto á propia moción e ás persoas que me precederon no turno de palabra. Pero, evidentemente, temos que replicar o que consideramos unha falta de vontade política na falta de sensibilidade de apoiar unha moción absolutamente limpia, blanca, como se di no argot político, porque non conleva nada máis que a manifestar a sensibilidade da Corporación Provincial, que foi unha corporación que dende o xurdimento das Irmandades da Fala e de todos os movementos culturais e galeguistas que comezaron no século XX, tuvo un compromiso, moitos deputados así están nas actas recollidas, co uso da lingua galega. Eu mesmo, como portavoz, sempre, na miña liberdade, sempre intervín nesta casa en galego. O presidente da Diputación, Luís López, é el mesmo o responsable da área de lingua na Diputación de Pontevedra. Dentro dun ámbito de liberdade, cada un usa un idioma ou outro. O que se está recollendo nesta moción é un propósito que está promovendo o propio Conselleiro de Cultura, Lingua e Xuventude, cunha recén creada Consellería, Carteira de Cultura e de Lingua, que é unha demostración e un feito político sustancial para o momento que vivimos. Polo tanto, pois miren, non vamos a ver quen é máis galeguista, quen fala máis galego, nin de quen é a culpa ou a responsabilidade de certos feitos pois que se están a dar. O que é importante é que se manteña o consenso. Eu quero esperar que a votación neste pleno por parte do Bloque e do PSOE pois non é o resultado do que vai a facer o PSDG nin o Bloque no Parlamento de Galicia. Espero que o resultado sexa moi distinto. E eu creo que a man tendida que o propio conselleiro lle está lanzando aos grupos políticos con representación parlamentaria, así como o ámbito de diálogo ao que está intentando chegar con este pacto coas organizacións, empecemos pola Real Academia Galega, polo Consello da Cultura de Galicia e con moitísimas entidades, co propio Concello de Santiago por ostentar a capitalidade da comunidade autónoma, é fundamental para chegar a iso. Non habería pacto no ano 2004 se todas as forzas políticas non abandonasen a un lado as súas diferencias ideolóxicas, os seus intereses partidistas e puxeran en riba da mesa pois o necesario que era chegar a un acordo de país. Como tampouco sería posible que tiveramos estatuto de autonomía con representación de todas as ideoloxías. Tampouco non vamos ahora aquí a falar de historia, pero se lle sona personaxes como Camilo Nogueira ou o señor Albor, que foi o primeiro presidente democrático da nosa autonomía, pois foron referencias políticas para a historia presente de Galicia, persoas de distinto ámbito político. O señor Piñeiro, que foi deputado independente nas listas, e xa remato, presidente, nas listas do PSDG, deixou para a historia o seu ideal de que non houbera un partido galeguista, sino que todos os partidos con representación no Parlamento de Santiago foran e tiveran unha sensibilidade galeguista, que foi o gran éxito da autonomía en Galicia. Por iso, a este pacto, eu creo que é importante que se sumen todas as forzas políticas.
Non vou aquí a manter un debate como se estuviéramos en Santiago, porque non estamos, rematando, por pero sí favor. que pediríamos que a futuro todos, si creemos en que debe haber un gran pacto de país para promocionar, Remate defender e apoiar o uso do galego, estemos nel. Moitas gracias. Ten a palabra don César Mosquera. Grazas. Escoitando, casi dá ganas de aplaudir. Sí, o problema é que o decreto de bilingüismo creo que está aí, e rompeu un consenso que romperon ustedes, e ir ás manes de Galicia bilingüe tamén. Creo, non sei, digo, bueno, creo que está aí, non? Mire, vamos a ver, todos os anos no mundo desaparece algunha lingua, están desaparecendo miles delas. Sábese moi ben como desaparecen e como se manteñen. Sábese moi ben, está moi ben estudado. Sábese, conócese perfectamente. Entonces, se o que queren é un acordo pola lingua, para que vaya morrendo sin maior problema, non conten con nós, conten con outros, miren para outro lado, pero logo non conten con nós. Se o que queren é un pacto pola lingua, para que a lingua se revitalice e non siga perdendo falantes a toda velocidade, incluso invadindo ámbitos ou perdendo ámbitos que tuvo en certo momento, ámbitos de todo tipo, Por exemplo, na prensa cada vez se publica menos en galego, por exemplo, bueno, na xusticia podíamos seguir de todo tipo, non? Pois, conten con nós, se é para revitalizalo, ademais, terán a man tendida, non teñan absolutamente ningún problema. Pero, como dicía aquelo, non me gusta a orina do enfermo, entendes? Porque resulta que a traxectoria é a que é, e despois resulta que se lle propón un pacto. Non. E máis, se quere que diga o actual conselleiro, pois diría seguramente que a súa vontade é real de facelo. Ora, vanlle a deixar? Bueno, ogallá, eso sexa posible. Pero cando vivimos cousas sin dicirle nada que hasta algo que ninguén cuestiona como a toponimia, e resulta que teñen ustedes representantes públicos que se inventan toponimia. Concello de Pontevedra, concelleira do PP, Puente Sampaio, un día sí, outro tamén. Pero se non existe ese topónimo, por poñer un exemplo, a ver, non seamos un pouquiño máis rigurosos. Repito, ogallá. Eu sei que teñen dentro do PP en este sentido dúas almas diferentes. Vamos a ver cal se impón. Vamos a ver. Se é por potenciar o galego, conten con nós. Non ten esa pinta. A moción aquí é extemporánea e inoportuna. Por iso votamos en contra. Pero non se preocupe. No fondo, se realmente hai medidas, un pacto para dar medidas de revitalizar o galego, conten con o noso apoio. Non se preocupen que vai haber pacto. Ora, se é para outra cousa, non. Moi ben, moitas grazas. Ten a palabra don Carlos Gómez. Moitas gracias, señor presidente. Señor Gubela, non sabemos que vamos a pactar ou que queremos pactar. Por iso, eu, na anterior intervención, facía referencia a que non encontramos sentido traer esta moción aquí. En líneas xerais, todos utilizamos o galego nesta sala e creo que algo de compromiso temos. Insisto, é un tema de sensibilidades e cada un temos a nosa. O importante, para min, por exemplo, é que non hai diferencia entre o castelán, o galego, o vasco ou o catalán. Para min, todos son iguales de importantes. Claro, xa empezamos a encontrar problemas cando hai posturas de que o castelán está por riba de, o galego está por riba de, o catalán ou o vasco. E non se trata de ter esas posturas, senón que estamos nun país de países, nos guste máis ou non nos guste, e España sen Galicia non sería a mesma España, igual que España non sería igual sin Cataluña, e tampouco o sería igual que sen o País Vasco. Esa é a miña sensibilidade, a nosa sensibilidade. E, polo tanto, creo que é importante saber de onde partimos para poder chegar a ese pacto.
Entón, eu creo que sería importante que ese pacto se leve a cabo onde hai que leválo que no Parlamento de Galicia e despois demostrar no día a día nas diferentes administracións o compromiso que temos todos e cada un de nós. Insisto, creo que por responsabilidade non podemos votar a favor que nos gustaría dun pacto cando non sabemos cales son as intencións do Goberno da Xunta de Galicia. Reitero a abstención do Partido Socialista. Moi ben, moitas grazas. Pecha o turno de intervencións desta moción, don Jorge Cubera. Sí, sin necesidade de aducir nin eludir ningún comentario anterior, o único que vou dicir que nin o Grupo Parlamentario do Partido Popular de Galicia, nin o Goberno galego, nin o propio conselleiro, nin o presidente da Xunta adocen de ter satélites arredor que poidan impedir plantexar un debate no ámbito parlamentario, no ámbito político, no ámbito social, no ámbito cultural e incluso no ámbito económico. Polo tanto, eu non sei se que non saben cal é a proposta do pacto, eu vou a dicirlles os 5 puntos que están resumidos esta proposta de acordo, que pasan pola renovación dun plan xeral de normalización da lingua galega coa constitución de 11 grupos de traballo centrados en distintos ámbitos, poñer en marcha 50 medidas inmediatas para impulsar o neofalantismo, a aprendizaxe da cultura e idioma entre os nados fora de Galicia e fomentar o uso do galego no eido digital. Iniciar unha senda de crecemento do financiamento de políticas de impulso á lingua, situar a CRTVG como catalizadora da lingua, favorecendo produtos audiovisuais en galego e tomar as recomendacións para Galicia da Carta Europea das Linguas Minoritarias como folla de ruta. Podíase non facer nada? Podíase poñerse de perfil ou podíamos todos seguir dicindo quen fai máis e quen fai menos. Pero creo que este paso adiante, creemos sinceramente que este paso adiante dado polo Goberno galego, que creemos que como representantes lexítimos do pobo galego, porque así o votou o Parlamento galego, debe ser quen inicie este proceso. En palabras do presidente da Real Academia Galega, o señor Freixanes, manifestou claramente o seu posicionamento público a que se intente chegar a un grande acordo político. A propia presidenta do Consello da Cultura Galega, Charo Álvarez, tamén manifestou o seu apoio a que se poida establecer un gran pacto pola lingua e, polo tanto, é importante que se deixen os fagocitamentos ideolóxicos a un lado. Evidentemente, isto se terá que debatir con profundidade no Parlamento de Galicia, pero é moi importante tamén que as entidades locais, como o que representa a Diputación de Pontevedra, que incluso dende as propias asambleas locais para a aprobación do Estatuto de Autonomía no ano 36 tiveron un papel fundamental, o volvan a ter agora neste momento histórico para apoiar un gran pacto pola lingua galega en defensa do idioma, da lingua e da nosa fala. Mais nada, presidente. Ben, moitas grazas. Pois a verdade é que para os que seguimos falando galego, cando se apague este micro, pois é triste que esta moción nos aprobe por unanimidade. Isto de o sí, pero o non, e logo entendo que non vale en política. Así que, se hai consenso a favor do galego, manifestémolo co voto. Procedemos a votación deste punto número 8. Moción do Grupo Provincial do Partido Popular sobre o apoio ao Pacto pola Lingua. Votos a favor? Abstencións? En contra? Queda aprobado por unha maioría de 14 votos. Punto número 9 da orde do día. Moción do Grupo Provincial Socialista para reprobar ao Goberno da Diputación a súa actitude antidemocrática para cos alcaldes e alcaldesas da nosa provincia que non son do Partido Popular. Ten a palabra a voceira socialista Ana Laura. Moitas grazas, presidente. Dende que o Partido Popular está a gobernar na Deputación de Pontevedra, vemos como o caciquismo, por desgraza, ten volta a esta institución. En 8 anos do anterior goberno, os alcaldes e as alcaldesas da nosa provincia sempre foron respetados, no fondo e nas formas. Tanto foi así que moitos alcaldes e alcaldesas do Partido Popular, moitos deles veteranos, atreveronse incluso a decir públicamente que estaban encantados e encantadas co trato que lle dispensou a Deputación presidida por Carmela Silva.
todas as visitas da presidenta e todas as visitas dos deputados e deputadas de todas as áreas do goberno anterior fixéronse sempre co maior do respeto institucional que se merecían os alcaldes e as alcaldesas elixidos democráticamente. A chegada de Luís López á presidencia desta deputación supuso un paso atrás vergonzante e volvaron as prácticas decimonónicas e caciquís, como agocharse dos alcaldes e das alcaldesas que non son do Partido Popular, pero, en cambio, sí convocar os voceiros e voceiras do Partido Popular a xuntancias con veciños neses concellos. Non hai maior vergoña que ler as queixas dos alcaldes e das alcaldesas da nosa provincia que denuncian as súas maneiras antidemocráticas de entender a esta administración pública. Pero, pior de todo, é agocharse dos alcaldes e das alcaldesas socialistas para as visitas de obras e para a presentación de programas. Non hai maior vergoña ca esa. E aí está a medida do seu caciquismo, a medida do grande que lle quedan a vostedes o goberno da Deputación de Pontevedra. Estamos a vivir unha clara perda de calidade democrática. E non o digo eu, que tamén, senón que o din os propios alcaldes como os alcalde de Rodeiro ou o alcalde de Cuntis que veñen de denunciar recientemente estas prácticas coas visitas da Deputación aos seus concellos onde presentaron investimentos e visitaron obras sen dignarse nin sequera a telos avisados previamente, o que lles levou a ter que pedir explicacións publicamente e mesmo a reprobar estas actitudes tan lamentables levadas a cabo polo presidente da Deputación e polos deputados e deputadas do Goberno provincial. E non fai falla máis, para demostralo, que ver as fotos que vostedes mesmos suben e publican ás redes sociais da Deputación ou as súas notas de prensa. Miren, visita da deputada de Infraestructuras para presentar unhas obras en Rodeiro e visita do presidente da Deputación e de 2 deputados a Rodeiro sen avisar o alcalde. Sónalle, presidente. A súa visita ao Concello de Rodeiro, ao seu propio Concello, e a visita que a deputada de Infraestructuras fixo ao seu Concello sen dignarse a avisar o alcalde legitimamente elexido democráticamente. Saben o que pasaba antes? Aquí temos tamén o contrapunto, señor presidente. Este, por si non se recoñecen as fotos, é vostede. Vostede, acompañado por deputados do anterior goberno provincial presidido por Camela Silva, en visitas a obras e investimentos que o goberno provincial puso en marcha en Rodeiro, en no que, obviamente e claramente, se avisaba o alcalde de entonces, ou se presidente da Deputación, para que asistise a estas visitas. Isto chámase democracia. Pero que non solamente pasa en Rodeiro, como decía, hai aquí unha infinidade de exemplos. Visita do presidente ao Concello de Cuntis e da deputada de Infraestructuras para presentar unhas obras. Onde está o alcalde? Onde está o equipo de goberno de Cuntis? Ai, é que en Cuntis goberna o Partido Socialista, claro, non nos vamos a avisar, pero seguimos, Vilagarcía de Arousa, visita do deputado e visita do presidente a infraestructuras municipais, a un polideportivo municipal. Onde está o alcalde? Ai, é que en Vilagarcía tamén goberna o Partido Socialista, claro, non está. Seguimos, que hai para todos, A Cañiza, visita do deputado a Cañiza, no que aquí xa é que é todavía máis vergonzante. Non é que non solo non avisaran o alcalde da Cañiza, o señor Piña do Partido Socialista, é que ainda por riba avisan o seu concelleiro do Partido Popular, o portavoz do Partido Popular no goberno, na corporación da Cañiza. Onde está o alcalde? Avisado, non? Tamén tuvo que salir públicamente a falar deste tema e a censuralos. O Grove, tamén gobernado polo Partido Socialista, visita da deputada de Infraestructuras. Onde está o alcalde do Grove? Onde está o goberno do Grove aquí nesta visita? Vostedes acoden aos concellos onde non gobernan sen avisar aos alcaldes e as alcaldesas, repito, lexítima e democráticamente elexidos. Todo o contrario que ocurría no anterior goberno. Aquí está.
Visita da presidenta da Deputación a Mos, gobernada polo Partido Popular, agora e antes, coa alcaldesa Lidia Arévalo. Aquí están as fotografías. Pero hai máis, Visita da presidenta da Deputación a Lalín, co alcalde de Lalín. Creo que eu estaba vendo as fotos e... Non se preocupe que lles vou a volver a ensinar despois, señor Rematou o presidente. seu tempo que se excedeu, a verdade, con creces. Ben, ten a palabra don Jorge Cubela. Sí, grazas, presidente. Eu, compañeira Iglesias, porque o somos, sin acritude, aínda que o debate nos vai a dar os dous para bastante. Creo que se equivocan presentando esta moción, non polas datas, sino polo contido. Esta moción sí que é extemporánea e non a presentación da moción do Grupo Provincial do Partido Popular para apoiar a construción da línea de AVE Vigo-Oporto. Non sei se vai ser un acto de ignorancia, de atrevemento ou, sobre todo, de, insidia política polo que pasou fai ano e medio nas urnas, que hai que empezar a asumir. Miren, eu son alcalde dun concello, e non quero citalo porque non quero que se sinta atacado, que o 10 de maio do ano 22, o deputado de Infraestructuras foi ao seu concello a presentar un proxecto, sin previa invitación ao alcalde de Cerdedo Cotobade, un proxecto que conlevaba a firma dun convenio no que o concello poñía cartos. Vostede referiuse a dúas visitas onde a Diputación, dentro da súa autonomía e capacidade de autoorganización, presentou dúas actuacións nos concellos de Rodeiro e de Cuntis, sin financiamento dos concellos. Eu non sei se falan por boca do alcalde de Rodeiro, por exemplo, porque acaba de manter unha reunión esta mesma semana co presidente da Diputación, que estaba concedida moito antes de que vostedes presentaran esta moción e que estou seguro que polo contido da mesma non vai a inhabilitar nin o contido nin a recepción por parte do presidente debido aos importantes anuncios que se lle trasladaron ao alcalde de Rodeiro. E, polo tanto, eu creo que tamén outra compañeira, neste caso do BNG, a señora alcaldesa de Tomiño, tampouco vai a inhabilitar a reunión que mantivo o presidente da Diputación con ela esta mesma semana porque foi recibida e se lle comunicaron importantes acordos aos que vai a chegar a Administración Provincial co Concello de Tomiño, que, repito, goberna o BNG. Nin estou seguro que vai inhabilitar o señor Abel Caballero, alcalde de Vigo, a firma dos convenios que foron firmados esta mesma semana, nos últimos días, co presidente da Diputación, onde se anunciaron actuacións millonarias de financiamento e de cofinanciamento por parte da Diputación de Pontevedra, no que tamén estaba presente a vicepresidenta da Diputación. E, polo tanto, estamos a falar de tres alcaldes de distinto signo político. Podríamos falar do alcalde de Sanxenxo, podríamos falar da alcaldesa de Mos ou do alcalde da Estrada, que tamén recibiu boas noticias esta semana. Si queremos falar de actitudes antidemocráticas, non podemos facer política comparada, que é un exercicio en democracia fundamental para comparar pasado, presente e o futuro que virá. E en política comparada, neste caso, podemos falar do seguinte, que houve moitísimos rexedores e rexedoras, porque esta é a casa de representación dos concellos ao que deben acudir os alcaldes e as alcaldesas, votaron 8 anos sin cruzar o pasillo de presidencia. Eu fun un deles. O día que tomamos posesión a nova corporación, chegueime ao pasillo de presidencia e vin que se respiraba o mesmo aire que 8 anos antes. E fíxense vostedes, nunca pudemos trasladarlle a presidenta da Diputación, digan así coas caras, pero non van a topar unha sola nota de prensa, unha sola referencia nas redes sociais, nin en ningún tipo de fotografía que o alcalde de Cerdedo Cotobade, nin o de Rodeiro nese momento, nin a alcaldesa de Moraña, nin moitos máis do Partido Popular cruzasen ese pasillo para plantexar as necesidades dos veciños e das veciñas dos seus concellos. En cambio, aquí hai alcaldes no seu grupo, como a alcaldesa de Redondela ou o alcalde de Gondomar, que teñen o mesmo respeto para min que eu lles merezco a eles, si tuveron esa oportunidade no primeiro ano de goberno de Luís López. Por qué? Porque un home sensible ás necesidades dos concellos, das vilas e dos municipios, porque foi alcalde e iso nótase, e porque temos unha actitude de respeto, sobre todo de respeto institucional, hacia todos eles. E, polo tanto, home, que despiste que o ano 22, o 10 de maio, se convocara unha reunión, está aquí a nota de prensa recollida polos
medios de comunicación, onde un diputado de goberno, mediante un convenio que se suscribía co seu concello, non foi invitado. Non só pasou unha vez no mesmo ano, presidente, pasou dúas no mesmo mes do mesmo ano. A finais de mes de maio do ano 22, o mesmo diputado se plantou noutra parroquia en Quireza, no local social, sin invitar ao alcalde para presentar outro proxecto. O que pasa que, bueno, pois eu acudín a devanditas reunións sin ser invitado. E, polo tanto, pois, algúns podían facer o mismo. Eu acudín sin ser invitado. Non atoparán unha carta, un email ou un WhatsApp que tamén houbera sido un medio válido para min para ir a esa reunión. Nin tampouco, oiga, o delegado do goberno, que non reciba o pacto de Pedre, unha asociación de alcaldes de distinto signo político e que lle pedimos ata 14 reunións para ser atendido se non nos recibe. Queren facer política comparada? Mírense ao espello, non traian esta moción, reflexionen e se queren, temos que mellorar en algo, farémolo. Pero, por favor, se vostedes se levaron o guante blanco do caciquismo e, sobre todo, do sectarismo, digo, refirmo ao Partido Socialista, non ao Bloque, neso se levaron a palma. Rematei, presidente, que eu creo que xa non merece moito máis. Moitas grazas, señor Cubela. Ten a palabra a dona Ana Laura. Mire, señor Cubela, en serias políticas, en serio, non lle chegou con todo o que lle ensinei eu. Fala vostede precisamente como alcalde de Cerde do Cotobade. Mire, aquí teño unha foto, en Cerde do Cotobade, acompañado por deputadas e deputadas do anterior goberno socialista. De que está vostede a falar? En riba, outro alcalde do PP, o señor Telmo, de Sansenso, acompañado por deputadas e pola presidenta de Deputación, señora Ramallo. Aquí está, unha foto vostede coa presidenta da Deputación de Pontevedra e con un deputado socialista. Non ten nada que dicir. Claro que si nunca se pisou Marín sen avisar antes a alcaldesa. Daba igual que fora do Partido Popular. Sempre se avisou aos alcaldes e as alcaldesas cando no anterior goberno se pisaba, sí, señor Cubela, se pisaba os concellos. E todo o contrario que está acontecendo agora co Partido Popular. Vilanova de Arousa. Ai, Partido Popular, aquí sí que avisamos ao alcalde, verdad? Aquí temos o alcalde con deputados e deputadas. A Estrada, como non, alcalde do Partido Popular, aí está na foto avisado o alcalde da Estrada coa deputada de Infraestructuras. En Pollo, alcalde do Partido Popular, aquí non lle molesta, verdad, para a foto. Aquí se avisamos ao alcalde de Pollo para que asista cos deputadas e deputados e co presidente. Aquí non hai ningún problema. Ponteareas, claro, aquí está a deputada de Infraestructuras coa alcaldesa de Ponteareas que é do Partido Popular, tamén deputada provincial. Non fan o mesmo cos alcaldes e as alcaldesas do Partido Socialista. Lalín, claro, o alcalde de Lalín tampouco lle se estorba. Por certo, que decía que tratamos o anterior goberno como ningún, A Guarda, deputado provincial, alcalde da Guarda e outro deputado provincial, claro que sí. Aquí non molesta, verdad? Debe ser que tamén, como é deputado, tampouco molesta. Covelo, aí está o alcalde do Partido Popular visitando infraestructuras coa deputada de Infraestructuras. Señor presidente, por que non avisa vostede o alcalde de Rodeiro, o alcalde de Cuntis, o alcalde de Vilagarcía e os alcaldes e as alcaldesas do Partido Socialista cando vai a visitar aos seus concellos? Que medo lle ten vostede, por exemplo, o alcalde de Rodeiro? É que me gustaría sabelo. Foi elexido democráticamente polos veciños e as veciñas de Rodeiro igual que o foi vostede cando foi alcalde de Rodeiro. E aquí están as fotografías. Quere que lle volvo a ensinar? Vostede coa presidenta, vostede con deputados e deputadas socialistas. Falaba o señor Cubela de que nunca entrou na Deputación de Pontevedra en presidencia. Tamén lle teño que enseñar fotos diso, señor Cubela. De que minte? Aquí hai unha foto, Aquí está vostede. Mire, vostede coa presidenta da Deputación de Pontevedra, o señor Cubela. Carai, non debe de ser vostede da foto. E co que ten má hemeroteca, señor Cubela, de malo, é que está todo aí. É que están as fotos aí. Vostede dice que non entrou en presidencia, minte. Aí ten a foto. E o que lle estamos pedindo con esta moción é un tema moi claro. Deixen vostedes de volver os anos máis escuros da Deputación de Pontevedra, dos anos do caciquismo. Que medo lle teñen vostedes os alcaldes e as alcaldesas socialistas? Vaya rematando, por favor. Sí, moitas grazas. Ten a palabra don Jorge Cubela. Sí, simplemente, eu, de verdade, volvo a dicirlle que creo esta moción extemporánea e necesaria. E xa digo, que todos podemos mellorar, pero ninguén fixo nada ilícito nas cousas que vostede fala. E, home, que se queremos botar cousas en cara,
habría que preguntarlle ao alcalde de Cuntis por que non tuvo respeto institucional en visitar unha obra da Diputación, transmitilo nos medios de comunicación e non avisar á Diputación a mellor a facer unha visita conxunta. Non foi o caso do que fixemos nós, que se foi a plantexar un proxecto no que non hai convenio suscrito, nin o vai haber porque o financia integramente a Diputación, a proposta de actuación nese Concello. Miren, que non somos iguais, e vou a facer política comparada en feitos do pasado e do presente. Vostedes o primeiro que fixeron cando chegaron ao goberno foi paralizar, xa non me acordo se eran 8 ou 7, 8 actuacións en carreteras provinciais que ben estaban licitadas, adxudicadas ou a punto de firmarse acta de replanteo previo inicio das obras. Que casualidade que en todos esos 7 ou 8 concellos eran da mesma marca política. Non a vou a dicir porque a imagina. Iso nós non o fixemos. Non paramos ningunha actuación que estuvera adxudicada, nin a punto de empezar, nin licitada polo anterior goberno provincial. Ni unha, non poden dicir ni unha. Houve moitos alcaldes do Partido Popular que tuveron que recurrir mediante procedementos contenciosos administrativos ás adxudicacións e resolucións de varios plans extraordinarios que vostedes sacaron e que ganaron en sentencia firme. Polo tanto, non me faga risa do que están querendo transmitir con esta moción porque lle vai a volver de rebote. E son moitos os feitos que vostedes durante 8 anos atrincheraron nas súas formas de facer política. E non digo que foran vostedes os propios diputados, senón quen encabezou esta Diputación. Miren, eu fun ao Concello de Vigo, ao auditorio do Concello de Vigo, a entrega duns premios e me transmitiu a organización que o propio alcalde de Vigo lle prohibiu á organización que o Deputado de Cultura intervira dende o ámbito do anfiteatro do auditorio de Vigo. E como teño testigos e teño WhatsApp, podo acreditalo ante calquer tipo de instancia. Así que, por favor, a ganar en intentar equilibrar a balanza, vostedes nos van a ganar sempre. Xa digo que podemos mellorar moitas cousas, pero que en política comparada, vostedes se levan o guante. E falo do PSOE, que o bloque, polo menos, nos atendía, nos recibía, e inda que non nos leváramos as noticias que esperábamos, nos trataban con outra atitude moi distinta. Vostedes que representaron o PSOE de Vigo, se levaron sempre o guante nesto. E, polo tanto, teño que dicilo aquí, porque o vivín e o vivimos. Miren, entidades culturais, entidades sociais, entidades deportivas que lles pedían reunión non foron atendidas. Escena Galega, que é unha compañía que reúne as principais empresas de artes escénicas de Galicia, non foron recibidos. A Fundación do Museo do Pobo Galego dixeron outro día nun acto público ante 100 personas en Santiago que este goberno eran os primeiros que os recibían. Polo tanto, por favor, calen un pouco e tapen as súas vergonzas que teñen moitas que tapar. Moitas grazas. Pecha o turno de intervencións, dona Ana Laura. Mire, señor Cubela, vergonza súa, por vir aquí a este pleno a mentir. E minte vostede descaradamente. Sabe por qué? Porque este diputado de infraestructuras, cada vez que vostede quería algo para hacer dedo cotobade, cada vez que tiña unha dúbida, cada vez que quería pedir algo, levantaba o teléfono e inmediatamente se poñía o teléfono. Pero o mismo o deputado de Cooperación, o señor Santos Héctor, que estuvo aquí sentado. Pero como ten vostede a cara dura de vir aquí a mentir desa forma, de decir que non se lle recibía, de que non se lle atendía? Señor Cubela, aquí está, o deputado de Infraestructuras. Sabe vostede que está mentindo. Vostede está mentindo con iso. Cada vez que vostede levantaba o teléfono, era atendido. Vostede e calquera alcalde e alcaldesa do Partido Popular. Vale, calquera. E así o dixeron públicamente, xa o dixeron ao principio, alcaldes e alcaldesas do Partido Popular dicindo que non se lle tratara como nunca polo anterior goberno progresista da Deputación de Pontevedra. É mentira o que está dicindo. E as fotografías que ensinei aquí fai un momento o respaldan. Con estas prácticas, señor Cubela e señor López, están rachando coa liña de regeneración democrática e de respeto institucional, que é do que se trata esta moción, de respeto institucional con os alcaldes e as alcaldesas da nosa provincia, sean do color que sea, vale, goberne quen goberne, que foi emprendido polo anterior goberno provincial, vale, e vostedes, os deputados e as deputadas do goberno e o señor presidente van agora as agachadas aos concellos al lado onde non gobernan, vale, esquivando aos lexítimos representantes da cidadanía. Iso é unha vergoña, e iso é o que teñen que cambiar, e diso é do que estamos falando aquí agora mesmo. Pero o máis gracioso é que aparte líamos estes días unha entrevista do presidente onde presumía de ser o máis municipalista que ninguén.
debe ser que a palabra municipalismo para vostedes escriben con 2 P's, porque solamente son municipalistas con aqueles concellos que goberna o Partido Popular. Porque xa yo demostrei, cando van os concellos do Partido Socialista non habitan os alcaldes e as alcaldesas nin a Corporación Provincial, solamente os representantes do Partido Popular. Rematou o seu turno de palabra. Eu, por engadir ou completar algo do que se dixo aquí, a verdade é que a voceira socialista recurriu en gran parte da súa intervención ás fotos. E facía mención ao anterior goberno. Foto do alcalde Jorge Cubela, foto de María Ramallo, pero o lóxico, para xustificar esa moción, sería ensinar unha foto do que foi alcalde de Rodeiro que a presidenta anterior da Diputación. Por que non a ensinou? Non. Foto de... A ver, escoite, eu lle escoitei. A ver, enséñeme unha foto donde haxa un só encontro institucional de dona Carmela Silva e Luís López Diáguez como alcalde de Rodeiro. Buscade. Sí, no, vades a pasar hasta final de ano, non vades a topar nada. Buscade. Sabedes cantos encontros institucionais a presidenta deixa... Que? A ver, onde está a presidenta? A ver, home. A ver, buscada a presidenta. Vamos a ver. Xa non coñecemos a persona. Sabe cantos encontros institucionais tivo a presidenta do anterior mandato co alcalde de Rodeiro? 0. Pero é que non fun o único. A ver, por favor, estádesme a min, que me estades dicindo que son un demente, perdín ás veces que me reunín e tuve encontros institucionales ca presidenta. O alcalde de Rodeiro, Luís López Diáguez, tivo 0 encontros institucionais. Que testigo? Pero, vamos a ver, pero ustedes... Tranquilos, que o vexo moi nerviosos. Tranquilas. A anterior presidenta nunca tivo... Demóstrame, non sacaste ninguna foto porque non a tedes. Nunca tivo un encontro institucional co alcalde de Rodeiro. Pero non fun o único, porque hai máis alcaldes, e creo que a cifra superaba o número de 5, todos do PP, que casualidades, que non foron recibidos nin tendo encontros institucionais ca anterior presidenta. Como presidenta da mancomunidade do Deza, pedín polo menos 2 veces reunión que non representaba o Concello de Rodeiro, senón a 6 concellos da comarca Odeza. Xamais tivemos esa reunión. Por lo tanto, está ben dar leccións, pero voto en falta esas fotos. E cando... Eu interrompín. No que di usted da foto, a anterior presidenta si veu a Rodeiro. No ano 19, dar un mitin do PSOE, solo en modo partido, e volveu no 22 ou por aí a un acto de xa relanzamento do futuro candidato do PSOE a unha cooperativa agraria. Por tanto, falarme de Rodeiro... Un momento. Por lo tanto, querer falar, e xa que sale a colación Rodeiro, vou falar de 2 sitios, solo de Rodeiro, cada vez que facemos algo no Palacete das Mendozas ou na sede da Diputación en Vigo con actos propios da Diputación, temos que invitar ao alcalde Lores, ao alcalde Abel Caballero. Mire, en Rodeiro tuvemos, como outros moitos sitios, un encontro de traballo porque nós agora escoitamos para despois poder
entender e atender. E convocamos na cooperativa de Rodeiro a todos os posibles beneficiarios da liña de axudas de orde de cooperativas, tanto da parte agrícola como na parte de viñedo. E ali tivemos unha xornada de traballo propia. E logo, cando hai algunha mínima participación municipal, sempre son convidados os alcaldes e as alcaldesas. Cando hai un... Ese é un tema provincial 100%. E logo, é un tema 100% provincial dunha reparación dun firme dunha estrada provincial. E sigo. Claro, é que hai que distinguir, non queiran engañar á xente. Non, hai actuacións e actuacións, non saben distinguir. E aquí, mire, lle está falando o presidente que tuvo encontros institucionais con todos os alcaldes e alcaldesas da provincia. E o alcalde de Rodeiro, sabe cantos encontros institucionais tuvo? 2. En Vilagarcía, digo porque, como vivo ali, tamén o poño como exemplo, citoume solo. Que? En Vilagarcía, a visita ao pabellón de Fonte Carmoa, municipal, houbo cunha antelación suficiente para decir o presidente vai a ir a visitar esa instalación. Pero usted sabe o que pasou? Que? E sabe o que pasou? Mire, lle comento, tranquilo, que vexen moi nerviosos. A ver, en Vilagarcía houbo unha inauguración dunha biblioteca con fondos da Diputación, non invitaron. Houbo unha inauguración dunha parte do pabellón de Fonte Carmoa con fondos provinciais, non convidaron. En Vilagarcía convidaron para unha obra 100% financiada co Plan de Infraestructuras Deportivas, convidáronnos, entrou o correo aquí ás 11:45 da mañá para a inauguración ás 6 da tarde do mesmo día. E xa, mira, que falo de Plan de Infraestructuras Deportivas, o noso Plan de Infraestructuras Deportivas, o primeiro, fómolo presentar, usted decía, ao Grove, ali, lóxicamente, o primeiro que o falamos, eu personalmente co alcalde, para que estiveran ali todos, fomos a Moaña, ca alcaldesa, que non é do noso partido, en definitiva, que, mira, pouco máis que engadir a algo que cae polo seu propio peso. Votos, entón vamos a proceder á votación deste punto número 9, que é a moción do Grupo Provincial para reprobar ao Goberno da Diputación a súa actitude antidemocrática para cos alcaldes e alcaldesas da nosa provincia que non son do Partido Popular. Votos a favor, abstencións, en contra, queda rexeitada por a maioría de 14 votos. Moción do Grupo Provincial Socialista para exixir da Deputación que inste a Xunta de Galicia a acometer de xeito urxente a reforma integral dos centros educativos públicos da nosa provincia. Ten a palabra don Gorka Gómez, do Partido Socialista. Grazas, presidente. Bos días a todos e todas. En primeiro lugar, disculpade a voz, porque hoxe o virus o temos aquí na Diputación e varios diputados estamos afectados por o virus da gripe. En primeiro lugar, a verdade é que non me quedou claro, presidente, se ao final ides invitar os alcaldes ou non, porque despois de media hora de debate ainda non quedou claro se vai invitar os alcaldes ás obras da Diputación. Falando de educación, gustaríame falar desta moción que hoxe presentamos aquí exixindo á Diputación de Pontevedra para que insta a Xunta de Galicia a acometer de xeito urxente a reforma integral dos centros educativos públicos da provincia. Como saben moitos de vostedes que están aquí presentes, moitos alcaldes, concelleiros e concelleiras, coñecen que os centros educativos públicos teñen aproximadamente uns 50-60 anos de antigüedade, non? Estas reclamacións que se veñen dando os concellos de toda a provincia proceden das AMPAs, dos colectivos e da comunidade educativa. Moitos alcaldes, como digo,
coñecen estas situacións, estas eivas nos centros educativos, é principalmente en instalacións eléctricas, carpinterías, mellora de eficiencia enerxética, renovación de instalacións eléctricas, fontanería, calefaccións, renovación de tellados e renovación e cubertas de patios. Debemos recordar, en primeiro lugar, que as competencias en materia educativa son competencia da Xunta de Galicia. Competencia exclusiva, como digo, non? Moitos concellos da nosa provincia están asumindo competencias impropias de maneira reiterada. É algo que vimos denunciando dentro do Grupo Socialista moitísimos anos e creo que moitos de nós temos claro que as competencias en conservación, mantemento e vixiancia son dos concellos, pero as competencias en renovación e inversión son da Xunta de Galicia. Como digo, moitos concellos están asumindo esas competencias de forma reiterada e as comunidades educativas precisan de renovacións integrais nos seus centros educativos. Moitos concellos están asumindo renovacións de patios, cambios de tellados, cambios de cubertas, cambios de aseos, e creo que é necesario que dentro da Administración Autonómica se comprometa directamente cos concellos a atender esas demandas que ven plantexando a comunidade educativa dende fai moitísimos anos. Como digo, a Xunta de Galicia é especialista en invitar e os concellos son os que acaban pagando esa falta de compromiso da Xunta de Galicia coa comunidade educativa. Fai moitísimos anos, como digo, que os centros educativos veñen asumindo esas eivas. Temos problemas serios e algúns incidentes graves en centros educativos que temos a necesidade de atender de forma urxente. É por iso que nesta moción instamos a Diputación a exixir á Xunta de Galicia que inste a Xunta de Galicia a acometer esas reformas integrais de maneira inminente. Certo que nos últimos anos estánse atendendo determinadas cuestións por parte da Consellería de Educación, pero tamén é certo que esos fondos proceden principalmente do Goberno de España a través dos fondos europeos. Por iso, insistimos unha vez máis nesa necesidade urxente en moitos centros da provincia, nomeadamente en Vigo tamén, que en Vigo moitos centros se vimos demandando desde fai moitísimos anos que teñen necesidades urxentes para atender as súas demandas, en outros concellos da provincia de todos os cores políticos, como digo, non? Evidentemente, hai unha pequena diferencia e que moitos concellos da provincia son atendidos de maneira diferente, con unhas prácticas similares ás que se están a ver na Diputación neste momento. Por eso digo que moitos dos que estamos aquí coñecemos as necesidades dos centros educativos, pero é certo que algúns as coñecemos máis que outros. Máis nada. Moitas grazas. Ten a palabra don César Mosquera. Grazas, señor presidente. A verdade é que teño un compromiso que teño que facer a comida. Entonces, vou ter que irme, a parte estuvo moi interesante esta charla de cafetería, interruptar, tal, estuvo sumamente interesante, pero teño esas obrigas. Se non marchei antes, agardei este momento do pleno, é porque me quería despedir de Isabel Couselo, pero que aí, entre uns e outros, que se alarga moitísimo, e teño que irme sinto. En todo caso, sorte, que che vaya ben, e xa nos veremos por aí. Con respecto á moción, hombre, non sei, me parece que é disparar así con saldo, todas urxentes, hombre, todas urxentes, pois é unha carta aos Reis Magos, non? Tería que ser algo máis concreto e algo máis definido. En todo caso, creo que hai no Parlamento galego vías suficientes como para facelo, por lo tanto, vámonos ter. Non quero dicir con eso que estivemos que todos os centros educativos tamén, senón simplemente que a redacción da moción non é precisamente a máis acaída nin a máis precisa como para dicir, como para dicilo. Nada máis, moitas gracias, vamos a estar, eu, disculpa, pero vou ver. En todo caso, que o ano que ven sexa tan bo como este ano, ou millor, se pode ser. Moitas grazas, señor Mosquera. Ten a palabra a deputada María Ramallo. Moitas grazas. Feliz ano, señor Mosquera, e o resto, por si xa non coincide. Telegráficamente, vou dar varios datos para sustentar o voto do noso grupo, que vai ser en contra, precisamente por incidir basicamente na generalidade de que se fagan obras, que se fagan xa, que se fagan con carácter urxente, que se fagan en todos os centros educativos,
En fin, un pouco creo que eu non vou a decir que unha moción onde se minte, onde reflexa indignidade, que non nos enteramos de nada, non, eu eso non o vou a decir, pero sí vou a decir, vou a facer un balance dunha fase de obras, de investimentos, que desde a propia Consellería de Educación son públicos, os pode ver todo o mundo, están aí, algúns en parte son recoñecidos, efectivamente, algúns se fan con fondos europeos, moitos outros non, pero sobre todo porque hai un balance dunha serie de obras, dunha serie de melloras, de grandes obras, de pequenas obras, de novas instalacións fotovoltaicas, e que están aí. Como di o refrán, obras son amores e non boas razones, entonces hai 613 actuacións, 78 millóns de euros invertidos. E logo, sin querer parecer unha carta aos Reyes Magos, é verdade que onde se plasman efectivamente os orzamentos e sobre todo as inversións é nos orzamentos xerais da Xunta de Galicia para o ano 2025, e vou a nombrar varias, que xa están anunciadas algunhas delas e que contan xa con anualidades para facer. No Grove, no CEIP, Rosalía de Castro, hai unha previsión de 2,6 millóns de euros, en anualidade para o ano 2025, 300.000. En OIES, Ramón María Aller Ulloa, en Lalín, hai unha obra de 2,2 millóns de euros, en anualidade para o ano 2025, 400.000. En Cambados, que xa foi anunciada tamén, no CEIP Santomé, con ampliación de 850.000 euros. En Vilanova de Arousa, no CEIP Sestelo Ballón, con a cubrición da pista, 729.824 euros. En Vilagarcía de Arousa, no CEIP Plurilingüe Arealonga, con ampliación de 640.000 euros. En Agolada, o CEIP Plurilingüe de Agolada, con a rehabilitación integral de 622.000 euros. En Pollo, no Centro Integrado de Formación Profesional de Cantería, con melloras sectoriais de 600.000 euros. En Arbo, no CEIP Antonio Carpintero, unha rehabilitación parcial de 515.000 euros. En Meaño, no CEIP de Coirón Dena, unha rehabilitación parcial de 300.000 euros. En Ribadumia, no Centro tamén Plurilingüe Integrado de Julia Becerra Malvar, unha rehabilitación parcial de 300.000 euros. E podería seguir con Sanxenxo, Vilagarcía de Arousa, con Mos, xa licitadas con Caldas de Reis, Vilagarcía de Arousa, Estrada, Redondela, Bayona. É dicir, se levan feito, como lle decía, 613 actuacións, dentro tamén do balance que se fai do impulso, creo que sin precedentes, dunha renovación de centros educativos. Tamén aquí podemos asomarnos a ese balcón, na propia cidade de Pontevedra, ver a maravillosa rehabilitación do Instituto do Valle Inclán, o de Fruebel, que está aí ao lado, do Carlos Oroza, que está ao lado de Príncipe Felipe, e tamén na cidade de Vigo se levan invertidos neste último plan, ademais de arquitectura pedagóxica, máis de 6 millóns de euros en distintos centros. Hai que priorizalos, estou de acordo con vostede que hai moitos centros que cumpren agora entre 40, 50 anos, e hai que facerlles unhas reformas e rehabilitaciones integradas. Creo que desde a Consellería de Educación se está facendo unha inversión sin precedentes. É verdade que agora é o tempo onde as cousas van quedando máis obsoletas e requiren tamén, porque hai menos nenos e nenas e, por tanto, hai que adaptar tamén os centros a distintos plans que se poñen en marcha, e creo exactamente que justamente en inversión en infraestructura educativa se está dando exemplo desde a Comunidade Autónoma de Galicia. Por lo tanto, ten que entender que de xeito xenérico, tal e como está redactada a moción, é imposible poder apoiala. Nada máis e moitas grazas. Moitas grazas. María, ten a palabra de novo Gorka Gómez. Bueno, a verdade é que sorprende as cifras e os datos, non? Falaba da cidade de Vigo. Da cidade de Vigo podo falarlle bastante ben porque fui un concelleiro de Educación 4 anos. En Vigo, se quere datos, os dou. 48 centros educativos públicos, CEIPs, con 2 obras de inversión en 15 anos. Só 2 centros tuveron obras de inversión en 15 anos, en Vigo, de 48. Vigo é a cidade de Galicia con máis centros educativos. As comunidades educativas, as AMPAs e as direccións dos centros están a reclamar en todos os concellos, non só no Concello de Vigo, diferentes actuacións urxentes que non se están atendendo. Sabía que iba a salir co plan de arquitectura pedagóxica, que na práctica é un plan que nós en Vigo xa reclamamos con reiteradas mocións, actuar a 4, 8, 10 anos, porque é certo que hai moitísimos centros educativos e non se pode atender todas as demandas de forma inminente.
O que pedimos é que os centros que teñen reformas urxentes sexan atendidos o antes posible. Falaba dos fondos europeos, falaba e mencionaba esta rehabilitación que temos aquí ao lado, con fondos europeos, pero que non o di o diputado, é que o señor Román Rodríguez destaca a rehabilitación integral de 20 centros ao amparo do Plan de Nova Arquitectura Pedagóxica co apoio de fondos europeos. É dicir, ese impulso que se está a dar neste momento con algunhas renovacións, sobre todo en canto a eficiencia enerxética, que é o que están a facer neste momento, veñen da man do Goberno de España, que foi o que conseguiu os fondos europeos. Por certo, fondos europeos que a Xunta de Galicia é experta en non executar. Acabamos de coñecer, fai 15 días, a devolución de 22 millóns de euros para escolas infantís do Goberno galego. Pero que non só eso, a Xunta non executó en 2022 la mitad de los fondos europeos y de compensación según informes del Consello de Contas. Non o dio o diputado Gorka Gómez, o dio o Consello de Contas. Entón, eu estou encantado de que intenten impulsar a través de fondos europeos a rehabilitación nos centros educativos, pero tampouco é cuestión de colgarse tantas medallas, porque ademais, como digo, hai moitísimos centros, e se quere nomeadamente falar da cidade de Vigo, moitísimos centros con necesidades urxentes. E necesidades que están asumindo os alcaldes. Como digo, moitos alcaldes que están aquí presentes, algúns máis que outros, porque as prácticas caciquís do Partido Popular ben coñecidas por todos e todas na antiga Deputación, na actual Deputación e na Xunta de Galicia, todos os alcaldes que están aquí presentes e non son da súa cor política o coñecen. Evidentemente, temos unha lista e iremos presentando mocións progresivamente dos centros educativos públicos da provincia de Pontevedra que precisan esas actuacións urxentes. Entón, eu entendo que a disponibilidade e a intención de todos os que estamos aquí é que todos os centros públicos de educación primaria teñan as mellores condicións para os nenos e nenas. Entón, gustaríame, pola miña banda, que todo o mundo neste plenario votase a favor desta moción, porque o único que estamos a pedir é obras de inversión urxentes nos centros que as precisen. Rematou o tempo da súa intervención, moitas grazas. Ten a palabra a deputada popular María Ramallo. Ben, podemos falar de Vigo, evidentemente, o concello que concentra o maior número de centros, pero efectivamente penso que hai aquí varios alcaldes, alcaldesas, e coincidirán comigo que claro que facemos moitísimo desde os concellos polo mantemento e conservación dos centros educativos, moito máis do que nos corresponde en educación e en moitas outras competencias. Porque somos os que estamos detrás da barra do mostrador e os que veñen ás AMPAs, os claustros de profesores, atendemos os directores, temos consellos escolares e estamos presentes en todos e cada un deles. E claro que exprimimos ao máximo todo o que podemos facer. Ahora ben, decir eso e o que di na moción é un abismo. É dicir, na moción non prioriza obras. Eu lle acabo de ler varias que non é nada máis que entrar no xa aprobada a Lei de Orzamentos Xerais da Xunta para o ano 2025 e dígame vostede dai cales deberían non facerse ou cales deberían priorizarse. Cada un probablemente priorizaríamos unhas ou outras, pero hai unha inversión tremenda, pero non de agora. Desde o ano 2021 que se puso en marcha determinados plans de inversión de infraestructuras educativas se están remodelando centros completos. Efectivamente, se se aplican fondos europeos porque gracias ao Goberno do Estado. Home, haber votado no Parlamento de Galicia tamén que se sigan invertindo fondos europeos que votaron o Grupo Socialista en contra en inversión educativa, por exemplo. Ven moi ben facer as envolventes e o cambio de carpinterías, sobre todo determinados inversións en sostenibilidade, en eficiencia enerxética de máis dos centros, porque quedan como novos. E lle podemos decir calquera dos alcaldes que estamos aquí, que estou convencida que en algúns dos nosos concellos se fixeron remodelacións integrais ou outras están en camiño ou outras están licitando e haberá que seguir invertindo no segundo plan de inversión da arquitectura pedagóxica de cara ao ano 2025, que está en xa no orzamento, e de cara aos seguintes anos. Porque claro que fan falta a remodelación dos centros. A maioría son moi grandes, teñen máis de 30, 40 ou 50 anos, porque antes había moitísimos máis nenos que atender, e efectivamente hai unha inversión importante. Ahora, decir que a Xunta non está facendo, pero só invirte os fondos europeos que gracias ao Goberno do Estado, non é correcto.
Non é correcto. Todos estamos facendo moitísimo en materia educativa, pero a Xunta tamén, quen ten a competencia exclusiva en educación. Os concellos temos o que temos os conserxes, temos as obras de mantemento, conservación, que non deberíamos tela, pero a día de hoxe as temos, e todos as tratamos de solventar coa maior eficacia, porque somos os que temos a presión inmediata. Polo tanto, eu creo que as obras hai que priorizalas, eu leín unhas cuantas, non me deu tempo a lerlle máis, pero de cara ao ano 2026, 2027 se están priorizando xa porque se están facendo proxectos de remodelacións integrais. E en Vigo tamén. E non é correcto, por terminar xa, que en Vigo se faceron, polos meus datos, se mos deron mal, me calo, pero se fixeron 23 obras e se invertiron 6 millóns de euros. Non sei se é moito ou pouco, pois supoño que como nos pasa a todos, coa comparación da maioría dos centros que ten en Vigo será pouco, como nos pasa a maioría dos concellos. Nada máis e moitas grazas. Moi ben. Me queda claro nesta última intervención que está recoñecendo que os concellos asumen competencias impropias. E, ademais, neste ámbito educativo, moitísimo máis. Porque, como sabe, os concellos temos a obriga de implicarnos na conservación e mantemento dos centros educativos. Pero a pregunta é clara. Cando a vida útil dos materiais chega ao seu fin, é obra de inversión, eso queda clarísimamente claro nas competencias. É obra nova competencia da Xunta de Galicia. O que están facendo a Xunta de Galicia é afogar os concellos coa delegación de competencias impropias. Estamos a vivir situacións dramáticas a nivel orzamentario en moitos concellos precisamente por eso, porque a Xunta de Galicia non asume as súas competencias. E en materia educativa, é claro, é dicir, en materia educativa os concellos están asumindo moitísimo máis do que deberían. Evidentemente, os anos que teñen os centros educativos implican que as labores de mantemento e de conservación sexan moitísimo máis complicadas e por eso reclamamos inversións reais, integrais en centros educativos. Como digo, evidentemente non podemos pretender que as obras se fagan en 2 anos, en 3 anos ou en 4 anos. Despois, curiosamente, ese plan de arquitectura pedagóxica do que fala é certo que se desenvolve dentro do ano 21, curiosamente acompañado con fondos europeos. Por certo, fondos europeos que a Xunta deixa sen executar e fondos europeos dos que a Xunta votou en contra. Perdón, no goberno de España, o seu partido, o Partido Popular, votou en contra de fondos europeos. E despois están a devolver millóns e millóns de euros en fondos europeos. E que, claro, é curioso que veñan a falar aquí de fondos europeos e de inversión e da importancia deses fondos para desenvolver estes plans como o plan de arquitectura pedagóxica e despois devolvan todos eses fondos. E que non ten sentido. Entón, o único que estamos a facer é poñer sobre a mesa as dificultades de moitísimos concellos para atender as demandas en conservación e mantemento derivadas da delegación de competencias da Xunta de Galicia, e o que necesitamos é que a Xunta de Galicia se implique de maneira definitiva e firme coa educación pública. E falaba de obras en Vigo. A maior parte das obras en Vigo sabe onde as fan? En institutos. Por que as fan en institutos? Porque son os centros que non teñen competencia municipal. Vamos a proceder á votación deste 10º punto do día, que é a moción do Grupo Provincial Socialista para exixir da Diputación que inste a Xunta de Galicia a acometer de xeito urxente a reforma integral dos centros educativos públicos da nosa provincia. Votos a favor, abstencións, en contra, queda rexeitada por unha maioría de 13 votos. E agora, rematando esta parte resolutiva da orde do día, pasamos aos asuntos de fora da orde do día, que como onte pudemos coñecer todos, é o referente á renuncia do cargo de deputada provincial presentada por María Isabel Couselo Torres. Vamos a votar a urxencia, é por iso que lle cedo a palabra ao voceiro do Grupo Popular para explicar a urxencia. Ten a palabra don Jorge Cubela. Sí, grazas, presidente. Dada conta da renuncia presentada no día de onte, xoves, pola nosa compañeira Isabel Couselo como deputada provincial, que levaba a coordinación das áreas de infraestructuras, mobilidade e contratación, e non sendo posible a súa inclusión na orde do día deste pleno, por iso ratificamos e presentamos a urxencia para a súa votación. Sin antes, presidente, creo que falo en nome de todos os compañeiros do Grupo de Goberno e seguro que de toda a corporación, desexarlle a mellores das sortes nas súas novas responsabilidades políticas que lle serán encomendadas como directora territorial de Cultura, Lingua e Xuventude e, polo tanto, pois, Isabel Couselo é unha persoa que deixa nesta casa
a súa solvencia, a súa capacidade de traballo e o seu compromiso cos concellos e con todas as obras e proxectos que se puxeron en marcha neste ano e medio. Por lo tanto, as nosas felicitacións e que xa ocupa unha páxina na historia desta casa. Bueno, tomamos conta entón da renuncia da deputada provincial de María Isabel Couselo. Bueno, vota a urxencia. Votos a favor da urxencia. Abstencións. Queda aprobada a urxencia. Tomamos entón conta desta renuncia. Eu, me remito ao que dixen xa na rolda de prensa, porque aquí igual me costa máis tendo a ela adiante. Así que pasamos á parte informal de control, que é o punto número 12, que é dar conta do informe da intervención sobre o período medio de pago a provedores correspondente ao mes de novembro do ano 24. Punto número 13, dar conta da resolución presidencial do 26 de novembro de 24, declarando a emerxencia na tramitación do procedimento de contratación da obra reparación de paso inferior sobre o regueiro de Ponte Faroxo no PK 2.860 e DEP 7102 Serrapio Portela en Cedo do Cotobade. E punto número 14, dar conta das resolucións presidenciais. Entramos no turno de rogos e preguntas. Ten a palabra dona Ana Laura Iglesias. Perdón, que che dei, Manuela, che dei a ti. Desculpa. Gracias, presidente. Realmente non é un rogo ni unha pregunta, era, porque no apartado anterior, inda que agora non está presente, sí que quixéramos trasladar... perdón. O millor agora xa que se tomou en consideración esta deputada de infraestructuras, a señora Isabel Couselo, necesario o mellor na súa nova etapa e, tamén recoñecerlle o seu traballo nesta institución, que ao final, todas e todos os deputados e deputadas que formamos parte desta institución, queremos sempre o mellor para a provincia de Pontevedra, así que nada, o noso recoñecemento tamén á deputada. Moitas gracias. María, a deputada María Ortega, do Bloque Nacionalista, ten a palabra. Moitas grazas. Na mesma liña, gustaríanos que no punto de toma de razón nos deran a posibilidade nese momento de falar aos grupos para despedirnos dunha compañeira, porque non deixamos de ser compañeiros e compañeiras, aínda que con sensibilidades diferentes, pero somos persoas, todas e todos intentamos, me quedamos o mellor que podemos no exercicio da responsabilidade que nos toca. Moitísimas grazas, Isabel, polo teu traballo neste tempo. Non compartimos moito por as circunstancias, un aniño, pero encantadas desde o grupo do BNG que formarás parte desta corporación. Desesámoste que teñas o mellor nas túas novas responsabilidades. Constanos que nos vas a botar de menos, porque aquí vas a traballar un pouco menos que onde vas, e que tamén queremos aproveitar, porque aproveitando que o SIL pasa por Peares, nas túas novas responsabilidades, por favor, traballa polo fomento da cultura galega e por acadar un pacto pola lingua que revitalice a lingua do noso país, a nosa lingua. Moitas grazas. Moitas grazas. A verdade é que son destes formalismos que as ordes do día te levan a, que non hai solo é dar conta, pero debería de haber un apartado, coincido plenamente con xa lle pos deberes, Bueno, pois ora si entramos na parte de rogos e preguntas. Pídeme, si, ten a palabra María Manuela Rodríguez Pumar do Bloque Nacionalista Galego. Recentemente, na sede do Ministerio de Transición Ecolóxica, estiveron a exposición pública na súa fase de consultas os proxectos de parques de eólica mariña denominados Roleira e Pinzón,
Pola afección aos diversos concellos da provincia, dentro das entidades consultadas atopábase a Deputación Provincial de Pontevedra. Entón, a pregunta é se este ente provincial presentou algunha consideración respecto dos parques e, de ser así, cal ou cales e en que sentido foron. Moitas grazas. Unha pregunta máis, algún rogo? Bueno, pois damos finalizado este pleno último do ano que, oye, que? Feliz ano, por iso digo que os mellores desexos para o ano 25. Bo día a todos. Bueno, feliz año.